Xa estamos co punto 1? Listo? Moi ben. Pois moitas gracias a todos, bos días. Damos por comezado o pleno ordinario do mes de setembro. O punto 1, o expediente 4012 do ano 2022, aprobación se procede a acta da sesión anterior, celebrada o día 26 de agosto de 2022. Algúna intervención? Se non hai intervención, pasamos a votala. Votamos. Perdón, Román Santalla non vai a vir, Alba? Non. Pablo tamén por unha causa familiar non pode vir hoxe, Pablo Areán. Son os dous que faltan entonces. Entón, estamos 19. Por lo tanto, votos emitidos 19. Si 19, apróbase por unanimidade. O punto 2 é dar conta dos decretos da alcaldía de 30 do 9 de 2022. Ten a palabra o señor secretario. Espera, César, espera que xa está. Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de decretos que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria de agosto ata a data da convocatoria desta sesión que foi o venres pasado. Forman parte do expediente que quedan enterados e podemos ter copias se non o teñen. Moitas gracias. O punto 3 tamén é unha dación de conta. Dación de conta da documentación de desenvolvemento da axenda urbana. Ten a palabra o señor secretario. Bueno, ese tamén é un punto que na comisión informativa parecía que non estaba claro, pero xa está claro. En principio é solamente unha dación de conta, non hai que votar, entón quedan enterados. O punto 4 é o expediente de... Perdón. O punto 4 é o expediente de crédito extraordinario e suplemento de crédito número 11 do 2022. Ten a palabra a concejala de Facenda. E tenente alcalde. Bos días. Este expediente, que é unha incorporación de unha modificación de crédito por un importe de 62.149,97, son para tres actuacións. Por un lado, é para a adquisición dun remolque portavehículos para o transporte da retroexcavadora e maquinaria da Brigada Municipal, por importe de 18.000 euros. Un segundo expediente fai referencia á concesión da subvención nominativa á Sociedade de Caza e Pesca de Lalín por importe de 10.000. E xa o último expediente que se incorpora neste suplemento é a partida correspondiente á actuación da obra Mellora en pistas de accesos a núcleos rurais de Lalín, que é para facer frente á certificación número 4 e medición final desta obra, por un importe de 26.957,43. Consta en cada un destes tres expedientes os informes de necesidade e xustificativo asinado polos técnicos concelleiros responsables. Moi ben, moitas gracias. Turno de grupos políticos. Ten a palabra Paco Vilariño. Non quedamos en que non. Non. Non quedamos en que non. Non, pero este punto é o expediente de extraordinario de crédito. Non quedamos en que estos non os debatíamos. Vale, perdón. Vale, pois veña, votamos entón. Eu, se queres, falo. Non. O único se me das caña pola subvención á sociedade de caza, porque por outra cousa. Cesario, faltas por votar. Estamos todos 19, sí. Votos emitidos 19, 19 a favor, apróbase por unanimidade. Imos co punto 5. A ver. Punto 5, modificación, expediente de modificación, perdón. O punto 5 é expediente de crédito extraordinario e suplemento de crédito número 12. Votamos? Sí, votamos. Sin explicar. É no que dixemos.
Máis rápido imposible. Total, non nos vas convencer, ou sí? Si se mencionaba. Ben, por unanimidade, os 19, por unanimidade, imos co punto 6. Prórroga do primeiro contrato de servicios do Nofogar. Ten a palabra a concejala de Servicios Sociais e tenente alcalde. Ben, pois este expediente é un expediente dun servicio dos máis importantes do Concello na área de servicios sociais e, como todos sabedes, o 15 de decembro remata o primeiro ano de vixencia de prestación deste servicio. Xa no seu momento, cando se sacou a licitación, pois daba a posibilidade de que este contrato tivese a posibilidade de prórroga e, polo tanto, é motivo polo cal o traemos a este pleno para solicitar esa prórroga que nos permite a licitación que se fixo no seu momento. A empresa é Protección Geriátrica e o importe máximo do contrato é de 1.596.063,45 euros anuais. Esta é a prórroga, non modifica nada da prestación que se está levando e pouco máis que decir. Xa vos comentamos tamén nas comisións informativas, porque, bueno, dado as características do servicio en a que todos estivemos tamén participando desde o primeiro momento, dicirvos que, bueno, neste momento, empresas do sector da axuda a domicilio, hai certa intranquilidade porque a situación que estamos a vivir repercute tamén nos salarios das traballadoras. Neste caso, se fan referencia non ao salario mínimo, sino aos índices de precio, entonces pode, en algún momento, existir algunha dificultade para que a empresa poida manter o servicio. Nós intentaremos que non repercuta na calidade do servicio e pouco máis temos que decir neste momento. Gracias. Turno para portavoces. Benega, ten a palabra. Bueno, nós mantemos a posición que mantivemos no seu día respecto que creemos que é un error, obviamente, ir como vostedes foron o máximo que lles permita a lei neste contrato, ir a 5 anos. Entendemos que é un contrato de casi 9 millóns de euros, ni máis ni menos, en 5 anos, co cal non só ata a este goberno actual, sino que van a aprobar hoxe aquí, átanos ao vindeiro goberno que estou convencido que vai haber despois das eleccións municipais. E claro, estamos ante unha prórroga, insisto, dunha empresa que, desde logo, nós, en absoluto, e así o temos manifestado en varias ocasións, estamos contentos da súa labor. Entendemos que no seu día, e así consta en acta, que era unha auténtica temeridade e que non entendíamos que había detrás dunha licitación ao máximo que permita a lei, insisto, cando aquí non se fixera, cando incluso lembro, porque senón a memoria aquí parece que non existe, que se tumbara o anterior, cando estivo prorrogado, e que de repente viñeran esas presas con ni máis ni menos que con 5 anos. Isto, obviamente, xa o dixemos daquelas, agardo, por desgracia, non agardo non ter razón, pero creo que por desgracia vamos ter razón en que este contrato non vai cumplir a vixencia que se fixo, porque desde logo comentaba agora a concelleira o tema dos costes. Non se adiantamos que non, e se non recurrirémolo, non vamos apoiar ningunha medida que supoña variar as condicións xa tan favorables coas que vostedes sacaron precisamente este servizo. Sería o colmo agora que, inda por riba de falar
de ni máis ni menos dunha adxudicación a 5 anos de casi 9 millóns de euros, pois a empresa queira aínda sacar máis lucro do que desde logo xa se licitou. E digo isto porque, en caso contrario, verdade que a empresa, se foran outros tempos, non pediría a devolución dos cartos a maiores que lle repercutiría a prestación deste servicio. Por lo tanto, cando alguén se presenta unha licitación, nos entendemos que é para cumplila, que non se poden modificar os termos dela, porque senón o que se estaría claramente prevaricando, e nos, desde logo, non vamos entrar nese xogo. Por lo tanto, nos imos votar en contra desta prórroga. Gracias, Paco. Turno para o PSOE. Quen fala? Alba? Alba. Ten a palabra, Alba. Ben, bueno, primeiro bo día a todos e a todas. Xa falamos varias veces ao longo dos últimos anos do contrato do Servicio de Axuda a Domicilio. É un dos máis importantes a nivel económico e tamén a nivel social do Concello, tanto pola cuantía económica que supón para as arcas municipais, neste caso creo que máis de 1 millón de euros anuais, e tamén, como digo, polos destinatarios ao que vai dirixido o servizo, as persoas dependentes. Por ele, o que debe primar é que se estén cumplindo con unhas boas condicións para os traballadores, máis ben, principalmente, traballadoras, do mesmo xeito que para os usuarios e usuarias. E se existen incidencias ou posibilidade das mesmas, como se decía, pois que traten de solventarse. Tamén é un contrato a un prazo longo, o que ata as arcas municipais para os próximos anos. O que sí que me extrañou neste punto é que o informe sobre a prórroga só firma un traballador do Concello que non forma parte dos servicios sociais, e polo menos que fose firmado por esa persoa, pero tamén por alguén do departamento en cuestión, xa que creo que non é un contrato de menor importancia e ninguén mellor ca esas persoas que traballan en servicios sociais para saber o estado do cumprimento do contrato ou das posibles incidencias que poida haber co mesmo. Tamén hai algún outro informe que, é casi un copia e pega, pero, no caso do que falaban da revisión, pois veremos se se solicita, veremos en que termos, pero, que obviamente o que creemos é que cando unha empresa se presenta unha licitación a tan longo prazo, pois deberían saber o que se expoñe. En esta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Turno para o compromiso. Teresa Varela ten a palabra. Bueno, bos días a todas e a todos. A mí sí que me gustaría que o secretario me comentara ou nos dixera se non sería preceptivo neste caso o informe da asesora xurídica de servicios sociais ou da traballadora social, porque non que se encarga deste servicio. Entonces, sí que o voto de menos cando son grandes profesionais, cando eses informes sí que viñeron cando se trouxo aquí a licitación do SAF. Entonces, gustaríame que el se pronunciara a este respecto. Eu entendo que aquí no expediente consta un informe xurídico, estamos falando dun contrato, un expediente de contratación, e eu entendo que como é un informe chega de sobra e o expediente está perfectamente justificado. Sería conveniente ou se acaso procedera, eso é vontade da xefa do departamento da Concellera, que costara ou non, pero para mí, a efectos jurídicos, como informe costa, é suficiente. Gracias, señor secretario. Continúa, Teresa. Dito con máximo respeto, don César, o seu informe non arroja nada, porque é un copia e pega do informe da técnica de contratación. Entonces, isto o que dislumbra... O prego permite facer unha prórroga e nada máis. O Concello, o Grupo de Goberno quere hacer esa prórroga e a impón a empresa, nada máis. Estou totalmente de acordo que é unha prórroga e que hai que comunicala no tempo e forma para que sea vinculante para a empresa que foi a adxudicataria neste caso. A norma, algo sabemos dela, pero sí que me chama a atención que usted, que é un cargado de fiscalizalo, aínda que sexa vontade, que xa que se aporta un informe de cumplimiento e de bo facer da empresa, que ese informe non o faga a persoa que se encarga de supervisar este servicio ou a técnica xurídica dese departamento. O faga un inspector de servicios. Pero, bueno, eso creo que vislumbra ao mellor un malestar no Departamento de Servicios Sociais, porque senón non hai outra forma de velo, máis ca ese, é dicir, a interpretación que sale. En canto á revisión de precios, cando se saca un contrato a tan longo plazo é normal. A sorte que teñen vostedes é que teñen unha oposición responsable.
Non como a vostedes, porque cando nós tuvemos o problema dos precios no anterior contrato do SAF, de en vez de estar ao lado do grupo de goberno con este tipo de contratos para poder prestar o servicio que estaban era azuzando ás traballadoras e á empresa para que deixaran de facelo ás portas das eleccións a ver se nos daban afogado un chisquiño máis. Entonces, esa é a forma de facer política que teñen vostedes. Grazas. Moitas gracias, Teresa. Ten a palabra a Tenente Alcalde. Moi ben, vou empezar a inversa das... Vou empezar a miña intervención... A ver, para. Agora. Vou empezar a miña exposición no sentido inverso ao turno de palabra e agradecer as palabras do secretario que non teñen nada máis que ceñirse ao que o propio expediente de licitación permite. Falan vostedes dunha oposición responsable. Tendríamos que decir dunha oposición que lle gusta hurgar. Como vostedes miran e remiran tantos expedientes, que é a súa responsabilidade fiscalizalo, deberían de saber que responsables deste contrato non son solamente as técnicas que vostede mencionou, Teresa Varela, da área de servicios sociais, sino que tamén son os dous inspectores. Os inspectores non son solamente inspectores de obras, son inspectores de servicios. O feito de que o firme aquí un funcionario municipal está acreditado e é funcionario responsable dentro deste servicio que prestamos. Esa é a única razón. Non intente hurgar de malestares, que probablemente a ustedes lles gustaría que houbera malestares nos departamentos, pero bueno, hai unha tranquilidade absoluta e todo está funcionando moi ben. Non desprecie nin infravalore o traballo dos técnicos, nin tampouco dos políticos. O feito de traer este expediente en tempo e forma e de ter garantizado o servicio, iso é de un goberno responsable. Non como vostedes, cando gobernaron, que deixaron este servicio concretamente tan importante para a nosa veciñanza, pois sin licitar, nin siquiera empezalo. Había un expediente aberto, sin máis. Aí queda o que lle podo decir. Respecto aos anos, se o fixemos, é un expediente engorroso e que xa nós tivemos que vivir o sacalo novamente esta licitación porque a primeira non foi posible levála a término. E tampouco queríamos deixar un servicio destas características sin que tuvese a garantía para os seus usuarios sin poder prestarse. E por referencias podo indicar que neste momento podemos garantir o precio que temos. O que vendrá? Pois non o sabemos. Afrontarémolo e defenderémolo no seu momento. Non é agora o que nos trae a este pleno. Pero xa lle podo anticipar, hai concellos como Mugardos, que o ten a 20,70, Carballo a 24, e nós, o Concello de Lalín, está moi por debaixo dese importe que outros concellos xa teñen neste momento. E iso é todo o que hai detrás desto, Paco Vilariño. Detrás desto hai un interés en que o servicio se preste sin interrupción e nas máximas calidades de servicio. Non teño máis nada. Gracias, Paz. Segundo turno. Paco, ten a palabra. Sí, ben, está moi ben o que di a concelleira, máximo respeto, faltaría máis a ela, pero vamos, o que hai detrás deste contrato non é o que vostede quere aquí decirnos, non? O que hai detrás deste contrato é que vostede xa máis fai comparativa con outros concellos, porque non di os anos de concesión desos concellos. Di o precio, pero non os anos de concesión. E o que hai detrás desto é que vostedes son reféns dunha empresa precisamente por un contrato tan sumamente escandaloso que se vai a 5 anos. A 5 anos. O máximo, insisto, que permite a lei e o que nunca ningún goberno nesta casa fixo respecto a este servizo. Nunca. Entón, claro, os que, como di vostede, nos gusta hurgar, mire, nós desde logo, o que dicía a compañeira Teresa, si fora ao revés, vostedes terían os usuarios, terían a varias funcionarias, vamos, en pé de guerra contra nós. Nós, desde logo, temos unha postura ben distinta porque o que nos importa é que este servizo funcione precisamente por a quen se dirixe. Mire,
dixo unha verdade, non son só inspectores de obras. Coincido completamente con vostede. Son bastante máis porque vostedes saben o papel que cumplen. Eso está clarísimo. E o que virá non sabemos, di vostede textualmente. Pois claro, pois eu xa fixe na primeira intervención alusión ao que virá. E o que virá teñen dúas opcións. Contar co apoio do BNG, se se manteñen desde logo firmes diante desta empresa ante unha posible petición de suba, que xa sería o escándalo padre, insisto, modificaría as condicións da licitación e sería unha prevaricación de libro, e se non, teñen unha segunda opción que ter o BNG en fronte respecto, se fan desde logo ese tema. Vostede di que foron responsables. Home, foron tan responsables que o primeiro pliego de licitación tumbáronllo e tiveron que inicialo de novo. Non nos veña a nós a dicir que o que fixemos foi deixar o inicio un expediente, non? É que vostedes fixeron tal chapuza que, claro, a memoria é selectiva cando interesa, que tiveron que empezar de novo todo o proceso porque lle tumbaron ante un recurso. Por lo tanto, mire, eu creo que 9 millóns de cartos públicos non merecen que un goberno sexa refén de precisamente unha empresa que, desde logo, insisto, para nós está tendo moitas seivas e que, desde logo, polo que nos transmiten os usuarios e as usuarias, dista moito de... Gracias, Paco. Alba Forno ten a palabra. Ben, bueno, debo darlle gracias por dicir que miramos e remiramos os expedientes. A verdade é que nos leva bastante tempo. En todo caso, non dixemos que as únicas responsables do contrato sexan os que están en servicios sociais, nin que o funcionario inspector de servicio non teña nada que ver, simplemente que votamos de menos que as persoas que están en servicios sociais, que, por outra banda, entendemos que son ou deben ser as mellores coñecedoras do funcionamento ou de como funciona o servicio ou das posibles incidencias no mesmo, fagan ou firmen algún informe. En definitiva, o que nos importa a nós é que o servicio se cumpla e que se faga do mellor xeito. Como ben dixo Teresa, nós non imos tentar poñer en pé de guerra nin a traballadoras nin a usuarios ou usuarias. Xa non o fixamos cando lle tumbaron o primeiro prego, como ben dixo Paco, e cando tiveron que comezar de novo, e non imos facelo agora, non é o noso xeito de traballar. En todo caso, nós imos absternos neste punto. Remato. Moitas gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. A ver, agradezco que me contestaras en primeiro lugar, porque ás veces as verdades é o que máis doe. Entonces, goberno responsable, isto é un expediente sinxelo de facer, só é traer a pleno unha comunicación dunha prórroga. Non, a min se me di, temos que facer unha licitación, esa licitación vanme a impugnar, teño que volver a traer e todo o proceso que conlevou isto, eso sí que ten unha complexidade. Unha comunicación de prórroga son informes. O meu xeito de actuar, creo que queda máis que demostrado en moitas das miñas intervencións, é un respeto máximo a todos e cada un dos funcionarios desta casa. Entonces, eso sí que non lle permito que o diga, nin que o diga ninguén do que estamos sentados nesta bancada, porque eu respeto o traballo de todos. E non dixen que este informe non estivera, dixen que voto de menos os informes das técnicas que se encargan día a día deste servicio. Chámese asesoría xurídica, chámese traballadora social. Non son informes excluíntes, son acumulativos. Non estamos falando de disyuntivas. Nós non hurgamos, eso fano moi ben vostedes, e retorcían as cousas ao límite. Nós recordamos a súa forma de actuar, que non era nin responsable nin ética. É todo o contrario á oposición que teñen enfrente, que nós non dixemos nada cando se lle impunou o prego. E mire, hai unha cousa nesta vida que sempre vos recordo neste pleno que é moi importante a coherencia. E deso ustedes adolecen totalmente, porque di que non deixamos nada feito, que só quedaba unha carpeta cun expediente aberto. Entonces é totalmente incoherente. Nós fomos poñendo os primeiros pasos para que puidera chegar os seguintes. Perdemos as eleccións, lóxicamente, o goberno entrante é o que ten que levar esta responsabilidade. Pero nós, recordoulle Alba, a colación das miñas palabras, non estamos detrás das traballadoras para instigalas, non estamos detrás da empresa para que ás portas das eleccións deixen un servicio tan necesario e tan importante
como é o do SAF, pola xente que atende, para que o deixen e esa xente quede sin ese servicio única e exclusivamente para que ustedes puderan sacar réditos políticos. Eso é o triste da súa forma de actuar. Grazas. Moitas gracias. A verdade é que o que observo é que lles gustaría a algúns que este expediente non fora adiante. Que este expediente non fora adiante é que tuviéramos un problema, porque sí que teríamos un problema, o goberno, se non sacáramos isto. Pero vostedes, a quen pretenden engañar, Teresa? A quen pretenden tomarlle o pelo? É dicir, vamos a ver, eu que teño como goberno é que sacar os temas para adiante. E mire, dame igual, eu o único que pido é que sea legal, pero depois a decisión política toma o goberno, e o goberno toma a decisión política de prorrogar este contrato, punto. E o técnico que proceda fai o informe pertinente, e punto. E mire unha cousa, nós estamos pagando por este contrato, que di Paco, que é tan desventaxoso. Home, Paco, pásame curiosamente o que acaba de sacar o Concello de Carballo. Creo que o Concello de Carballo, Brixio, BNG ou algo así, non? Pois o Concello de Carballo, o Concello de Carballo, sí, con maior axuda, sí, pois acaba de sacarlo por 4 anos. E sabe unha cousa, que pagan, como sale do Concello de Carballo? A 20 e pico euros. Ahora. Carballo 24. E nós cantos temos agora? 18 con 80. A ver, vamos a ver. Nós o medo que tiñamos, e digo yo claramente, porque non hai que engañar a ninguén, porque aquí non se pode engañar, é que a empresa dixera que non quería a prórroga. Era o medo que tiñamos. É ter que vos sacar o proceso porque temos que sacar en vez de 18 a 24 como mínimo, porque acaba de sacar o Carballo onte no pleno. Isto creo que foi do pleno, Concello de Carballo, contrato de refuerzo do servicio de axuda no fogar. A 24 euros, señores, 5 euros, casi 6 euros máis que a Lalín. Ahora, é como acaba de sacar Carballo, un Concello do BNG con maioría absoluta. Non depende de ningún pacto raro, ten maioría absoluta. Por lo tanto, saca o 24 euros, que eu sepa, a xente de Carballo quererá a mesma atención que a de Lalín. Entón, o Concello de Lalín, agora mesmo, está pagando moito menos que o pagaría. E agora, se tuviéramos que, se a empresa nos dixera, non quera a prórroga do contrato, que era o noso medo, sabe que ocurriría? Ocurriría que temos que volver a sacar un proceso, que se saben que é un proceso engorroso, e a máis, a ver, Teresa debería sabelo, que cando nos chegamos aquí nos tiñamos 716 horas sin axudicar. Vos deixastes encima da mesa 716 horas sin axudicar, que podíades ter axudicadas. Entón, había un problema grave, porque non había como lle facer frente. E fixémoslle frente da mellor maneira posible. E recurrirnos, e sabedes vostedes ben que non recurreu a empresa que estaba anterior. E sabeden tamén por que o recurreu. Saben vostedes todo o que viviron, non? Porque o viviron. Que a máis sabe desto probablemente sea Nicolás, pero sábeno perfectamente. Por lo tanto, o feito de que estamos prestando un servicio a 18 e pico frente a 24 que saca Carballo, home, que isto non é sostible no tempo ben o sabemos. Porque salvo que cambien o salario vai a baixa, o único é, se o salario base interprofesional, pois baixa para baixo. Eso é imposible. Por lo tanto, claro, pero eso non o vai ter Lalín. Ese problema van a ter todos os concellos de Galicia. Absolutamente todos. E nos vamos a resolvelo como mellor poidamos, se nos toca. E se non nos toca, xo resolve Paco. Porque Paco, polo visto, vai resolver todo. Vai resolver obras, vai resolver servicios sociales, o que ti queiras. Pois, moi ben, a partir de maio, ao mellor resolve o Paco. Entón, ao mellor, resulta que busca un merlo blanco e consigo a 16 euros. Entón, home, entón aplaudiremoslle da oposición. Pero tranquilo, que iso non vai ser así, porque se vostede sacara este pliego, o que faría probablemente é copiar, e donde pon Carballo, poñer Lalín. E sacaría un pliego porque xo teñen estruturado e, digamos, contrastado. É moi difícil o pliego do SAF, é moi difícil en todos os concellos teñen problemas, e nós non somos unha excepción. Por lo tanto, o noso medo, Teresa, non era nos quererlle prorrogar esta empresa. O noso medo é que a empresa dixera non quera a prórroga, vale? Entón, que nos está facendo un favor? Home, supoño que é porque lle convén. Pero tamén lle digo unha cousa, agora mesmo temos o prezo do SAF máis barato de Galicia. Se non é o máis barato, é dos máis baratos, non teña dúbida ninguna. Eu creo que iso podes encadrar dentro de boa xestión, por favor. Ter o precio máis barato de Galicia é prestar o servicio, é o que eu sepa, queixas do servicio,
En general non hai. Por lo tanto, concho, estamos prestando unhas condicións razonables. E se é o máis barato, concho, esa é boa gestión, digo eu, non ao contrario. Porque agora diríalle, moi ben, o BNG vai pagar agora 24, e nos pagamos a 18 facendo demagoxia, por moi ben, Carballo vai adxudicar dentro dun mes ou cando sea a 24 euros a hora. O mínimo servicio dá o Lalín por 18. Concho, que pasa aquí? Xa parecería que había algo raro. Por non, ahora mesmo, se sacáramos novo, teríamos que sacalo con ese precio, probablemente. A ver, por alusións non que eu non... Eu simplemente critiquei o que dixeche, non te aludín a ti. Exacto, pero como se dirige a min e me di que o goberno, que o medo que tiñan era que non se prorrogara, voulle ler o párrafo que contén o informe da técnica de contratación e o mismo párrafo que ten o señor secretario. A prórroga acordarase polo órgano de contratación, que non é o goberno, señores, foi o pleno, e será obligatoria para o empresario, sempre que o seu se producise polo menos con 2 meses de antelación á finalización do prazo de duración do contrato. Co cual aquí o único que hai que traer é isto. Entonces non queiran retorcer as cousas. É dicir, que aquí o único que había que traer era este informe acordando unha proposta de acordo de prórroga. Entonces non veñamos a... Pero, a ver, vamos a ver, pero eu aquí algo non entendo desto que estás dicindo. Paseime medio minuto, Paco. No. A ver, agora a Teresa non lle tiña que dar a palabra por alusión e deixena falar, porque deixo falar a todo o mundo. Vale, se vamos rigurosos, pois concho. Eu non fixen alusións. Teresa, ti aínda tes unha parte de Legulella, e iso pésache. Entón, pois, que queres que che diga? Eu só che digo que nós queremos resolver problemas. O xo que é certo é unha cousa, que la Lalín ten un servicio a 18 euros e outros teñen a 24. Vale? Vamos a votalo. Votación, por favor. Se digo Leguleña, dime tú, porque eu estou insultando. Leguleña. Xa, pero di que estaría insultando un insulto tremendo. É que eu estou insultando, de insultar a nada. Non, xa sei que non. Estou dicindo que se pon máis de técnica que de política. Saltaría algunha concelleira ali da esquina dicindo que estou insultando, con todo cariño. Está perdido. Votos emitidos 19, si 10, non 1, abstencións 8. Un voto en contra do BNG, 8 abstencións do PSOE de Compromiso e 10 a favor do Partido Popular. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 7. Contratacións patrimoniais, compra da casa de Don Álvaro. Ben, o da compra da casa de Don Álvaro temos que traílo a pleno porque así o día a normativa e, por lo tanto, xa todos saben, non vou explicar o que é o expediente da casa de Don Álvaro, que todos coñecen, e que eu creo que foi unha boa compra para a Lalín. Estou convencido de que cando este rematado vai a quedar moi ben. Hai un compromiso por parte do conselleiro de Cultura e Educación de preparar un convenio que neste momento estáse preparando para a rehabilitación da mesma. É unha rehabilitación complicada, é unha casa que, como saben vostedes, está catalogada, é unha casa que se queda ben a restauración, pois vai valer a pena, e eu creo que vai quedar ben. Agora mesmo, eu que dixen ao conselleiro é que preparara un borrador de convenio para firmar o convenio entre a Xunta de Galicia e o Concello. Están os técnicos da Consellería traballando ahora mesmo, van a encargar a redacción do proxecto, e cando encarguen a redacción do proxecto saberemos o que custa aproximadamente a restauración da mesma, e logo pois a Xunta, eu supoño que xa nos orzamentos do ano que ven, do ano 23, xa meterá unha partida para poder iniciar a contratación. Obviamente, a contratación que se vai a facer non será inmediata, porque aínda que vai a unha partida, pois empezarase, aínda hai que fazer o proxecto e ten que pasar o filtro de patrimonio, para intentar que haxa os menores problemas
cando se faga o proxecto e se pida patrimonio, eu que lle pedín ao conselleiro, e que me dixo que lle parecía ben, é que viñera cun técnico de patrimonio, ver a obra e que nos dé unhas directrices, se é posible, para que, cando se redata o proxecto, que encargará a Consellería, pois que o proxecto xa, digamos, vaya cas apreciacións que pode ter patrimonio nesa casa. Esa casa ten unha afección, pero non é unha afección como se fora un pazo, non é unha afección como se fora un bic, que non é un bic, ten unha afección menor, obviamente, pero ten unha afección. E como ali xogamos cun espacio fora, que é aquela especie de xardín que ten, aquela especie non, aquel xardín que ten, donde hai ali un árbol moi grande, que algúns cuestionan sobre a súa idoneidade ali por culpa de que pode vir un tornado destos que veñen de vez en cando, ou un furacán, ou se non un furacán, simplemente un vento forte, e que o poida tirar contra aquelas casas. Vamos a mirar de analizar o árbol se pode quedar ou non. Ali hai dúas palmeras, o resto non tiría maior problema, pero aquele espazo é bo acertar que uso se lle vai dar, porque son os usos poden ser variopintos, pero obviamente queremos dar un uso que despois patrimonio non nos diga que non. Entón, para que cando encargue o técnico, cando a Xunta encargue o proxecto, o técnico ou a empresa que o redate, pois de algún xeito, aparte de ser alguén con experiencia en materia de rehabilitación e que teña solvencia, pois é bo que os que van facer o informe de patrimonio pois o vexan antes. Así que eu calculo que máis pronto que tarde, non quero dar unha data por se non cumplimos, poidamos ter o convenio encima da mesa e poidamos firmalo e se culmine o obxectivo que tiñamos, porque eu teño que decirlles que cando estaba a casa en venda, eu falei con Román, xa non ocultei nunca, e dixen, mira, eu creo que era unha casa que sería boa para os intereses dos veciños de Lalín. A min gustaríame mercala, pero non temos diñeiro para a rehabilitación. Se ti e a Xunta de Galicia, en definitiva, se encarga de rehabilitación, comprámola. Eso foi o motivo por o que fomos adiante ca compra e esperemos que da restauración, obviamente, pague a gran maior parte, se non a totalidade. Eu vou intentar que sexa a totalidade, pero se quedan as papas raras por algo, pois ao mellor ten que poñer algo o Concello, que non o sei. O meu obxectivo vai ser que a Xunta de Galicia pague a rehabilitación completa. Pero obviamente xo diremos no seu día, porque agora mesmo non sabemos a que cantidade vai ascender, e iso mentre non se faga unha valoración técnica non é posible sabelo. Así que ali xoganse con algúns elementos, como pode ser o tellado, se hai cambiar ou non o tellado influye moitísimo no custo da obra. Parece que o tellado o rehabilitaron os propietarios non hai moito, iso vai ser algo que obviamente hai que analizalo técnicamente. Eu creo que a obra en sí, perdón, a casa en sí é unha boa adquisición para o Concello de Lalín e no futuro vai valer a pena, non teño ninguna dúbida. É a casa das máis emblemáticas que agora mesmo ten Lalín. Moitas gracias. Turno de intervencións, Bloque Nacionalista Galego. Sí, brevemente, porque desto xa se ten falado moito. Bueno, eu xa non sei se isto é un goberno ou é unha inmobiliaria. Xa teño moitas dúbidas de se lle estamos facendo oposición a un partido político ou unha inmobiliaria. Con compras, desde logo, co traxe feito, e con compras, desde logo, injustificadas, con compras, desde logo, que evidentemente lles dá unha plusvalía evidente a quen lles dá, e que nos parece, desde logo, que non é o papel, ni moito menos, que este goberno ten que ter. Pero, bueno, dentro desa inmobiliaria na que vostedes se convertiron, pois hai este inmueble, e, efectivamente, a argumentación que vostede di, bueno, pois pode ter parte de razón, pero nós entendemos que é un inmueble que precisamente adquírese cun valor moi excesivo para o que é dito inmueble. Entendemos que é un inmueble que, bueno, así leva o tempo que leva en venta, porque non, lonxe do que vostedes din, nós pensamos, e xa sei que vostede me vai dicir que tiña outro comprador,
sempre teñen outros compradores. Cando vostedes compran algo, sempre o xustifican de que hai outros compradores, non? Pero entendemos que é unha casa que, desde logo, se mercou un precio excesivo e unha casa que seguimos a día de hoxe sin saber canto vai ser o que custe, como vostede admite, rehabilitala, non? E tamén seguimos sin saber, porque vostedes mercan as cousas, obviamente, para gastar, porque na súa xestión política pois son incapaces de gastar orzamento, están nunha voráxine destructiva para a veciñanza de gastar todo para que a liquidación do ano que ven non sexa escandalosa, como aínda así vai ser, e desde logo as portas das municipais se reflita a incapacidade do seu goberno a hora de xestionar, pero claro, é que nin tan siquiera saben o que custa rehabilitar dito edificio e, insisto, e o problema que é que tampouco saben o uso concreto que lle van dar. Entón, a min este feito de mercar por mercar, gastar por gastar, desde logo penso que se os cartos foran de vostedes non farían este tipo de derroches, pois estou convencido que non farían estes gastos con tanta alegría. Nos entendemos que veñen unhas épocas difíciles, que os cartos públicos teñen que ir destinados a prioridades e non, desde logo, e non o digo por este tema, falarémoslo despois, a chanchulladas de compras que só benefician. Termino yo o tempo. Albaquén. Pero ti está lo vendo. No, pero ti está lo vendo. Albaquén, ti. Ten a palabra Alba Forno. Ben, bueno, como xa dixemos no seu día, pois imos a reiterarnos hoxe a compra da casa onde se ubicaba o Banco Pastor, para que todos nos entendamos. Non nos parece mal, aínda que estamos nun intre económico de elevada complexidade, e pode que non fose ou non sexa o máis adecuado. En todo caso, xa no anterior mandato se valorou a súa compra e por algo sería. Dende logo, o máis importante é ver o uso ao que queren destinar a vivenda, porque a compra pode ser unha boa opción dependendo de para que sexa ou para que non, e dependendo tamén de como se vai facer e pagar a rehabilitación da mesma. En todo caso, é unha vivenda emblemática do noso pobo, niso, sorprendentemente, estou de acordo con Crespo e creemos que debe ser parte dos veciños e veciñas. Dito isto, pois nos vamos a manternos na abstención. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela, ten a palabra. Vou empezar dicindo que quen lle fala, creo que ningún dos que están sentados na bancada do goberno poida decir que os insultei nunca. Son contraria a ese tipo de cousas e menos na súa faceta profesional. Entonces, se non sabe o que significa o término antes de dirigirse despectivamente a alguén, é mellor que o consulte na Real Academia. Eso en primeiro lugar. Pero usted, que é tan diestro xurídicamente e está tan ben asesorado, calquera persoa da calle que vai a comprar un inmoble, cando fai o preacuerdo, xa pide a inscripción registral, que é polo que ven este expediente novamente a pleno. Non fai falta que nos recorde as bonanzas de comprar esta casa. Este expediente volve a pleno porque non souperon facer as cousas. Porque se houberan pedido no preacuerdo a inscripción xa na proposta do pleno de adquisición, houberan posto que non constaba a inscripción e que o Concello asumía nese caso igual a compra, a pesar de que non tiña ese trámite en regla. Pero como usted, tan experto, non o fixo, pois entonces por eso ten que volver este expediente a pleno para enmendar algo que nin siquiera verificaron antes de traelo. Gracias para esta primeira intervención. Moi ben, pois eu non teño máis que nada que decir. Ben a pleno porque os técnicos da casa din que ten que vir, punto. Nos tomamos decisións políticas, perdóneme, nos tomamos decisións políticas. Non tomamos decisións técnicas. Os técnicos están para condicionar as nosas decisións políticas, punto. O goberno anterior e o goberno toma decisións políticas e os técnicos pois poñenlle os puntos que razonablemente creen. Por lo tanto, eu non lle teño máis nada que decir. Virá ao pleno unha vez, dúas, tres ou catro, eu estou orgulloso de haber comprado esa casa para o Concello. Punto. E non lle deu máis voltas. Que ten que pasar, que ten que vir ao pleno tres ou catro veces máis. Virá. Non lle digo que non. Cando veña ao convenio, volverá a pleno. Virá a pleno como se ten que vir unha dúcia. Eu teño claro
o que quero. E logo teño que ir polo cauce legal. E o cauce legal é o que me marcan os técnicos da casa, punto pelota. Non hai máis volta de folla. É que Paco Vilariño, que non está, que se ausentou ahora un momento, que diga que as plusvalías non sei a quen benefician, home, non sei, as plusvalías, o propietario da casa é o que ten as plusvalías. E neste caso benefician os donos que a venderon. Está claro, non sei que queren dar a entender con eso. Os donos da casa, pois, son os que teñen o beneficio das plusvalías. Non máis, ni máis ni menos, como calquer que vende. Estou dicindo que non estaba aquí o señor Vilariño, que dice que as plusvalías que non sabe a quen benefician. Pois benefician os donos da casa, neste caso. Son os que teñen o beneficio das plusvalías. Non teñen outro beneficio que eu sepa, non hai nada que ocultar, nin hai nada raro. E dice que remanentes, que vai haber bastantes. Eu xa lle dixen, pero é que eu, vamos a ver, que parte do que eu explico vostedes non queren entender? Por que non queren entender nunca o que eu estou dicindo coa claridade meridiana? Po ano que ven vai haber moitos remanentes que eu xa dixen, porque para poder adjudicar as cousas pedimos crédito, que vamos a gastalo, pero vamos a devolvelo. Porque senón non podíamos adjudicar, así de sencillo. E vostedes sábeno perfectamente, pero están aí RQR, como intentando facer do torto dereito. E o torto non é dereito, o torto é sempre torto. Así que, a ver se, por favor, home, eu creo que non somos máis listos que a ninguén e non somos máis parvos que a ninguén. Eu considero que o máis parvo daqui, pois, non fai avíos, pero é suficientemente inteligente para ser, como mínimo, igual que a min. Por lo tanto, eu respeto a todo o mundo. E vostedes tamén deben respetar o que nos facemos nese sentido, que parvos non somos ningúns. Eu xa dixen públicamente, cando aprobamos o orzamento do ano pasado, dixeno, e despois repetino cando pedimos o crédito. Claro, di Paco, é que vai haber moitos remanentes porque non han gastado. Pero claro que vai haber moitos remanentes, que xo dixen eu. Claro que non vai haber, pero é que vai non saber adrede. Vai non saber adrede. O sea, non é que os haxa porque non gastamos. É que os hai porque ten que habelos, porque pedimos un crédito para poder adxudicar as obras que despois vamos devolver. Entón, claro que vai haber remanentes, pero esas remanentes, Paco, que vai haber, vanse utilizar para cousas e máis para devolver parte do crédito, o que naquele momento nos poida interesar. Xa non sei, xa lle direi o que, ahora mesmo non sei. Teresa, se ten que vir ao pleno 3 ou 4 veces máis, virá. Sinto, pero virá. Eu simplemente quero cumplir co que digan os técnicos da casa. Sabes perfectamente o que digo. Sabes, pero eu xa o dixen. Pero, coño, pero é que, a ver, pero nós admitimos que vai haber moitos remanentes porque non había outra forma técnicamente posible de adxudicar as obras. Non, a situación era distinta porque no ano 19 había unha regla de gasto que agora mesmo non hai. Hombre, eu creo, con todos os respetos, buscámonos a vida bastante ben buscada, porque se eu me fío polo que me din os técnicos, resulta que non pido crédito porque teño suficientes remanentes, entón, cando me veña o remanente non o dou adjudicado. Home, eu parvo non son. Paco, sí. Vale. Paco, ti queres falar nesta segunda intervención? A palabra. No, pero agora vos dou a palabra, que senón non acabamos máis. É que estamos aquí de tertulia. Paco, ten a palabra. Sí, efectivamente, vostede fai unha maniobra de escapismo onde xa desde logo, pois efectivamente, pois pon a venda antes da ferida e onde incluso lle quere dar a volta dicindo como se fora algo bo. Non, mire, os remanentes son... Mire, voulle copiar o seu argumento para que vexa cando nós tiñamos remanentes, desde logo, era unha mostra da incapacidade do goberno noso, pero cando vostedes teñen o triple de remanentes que a nós, polo tanto, para que a xente entenda, os cartos que deixaron sin gastar, é un logro. É de verdade, en política, eu efectivamente, ten razón, aquí ninguén somos tontos, ninguén. Pero, por suposto, vostede non nos trate a nós deso.
Sobre todo, home, di vostede que queremos facer a xente parva, non sei que. Home, despois do boletín que vostedes enviaron ás casas, vamos, eso sí que é un exercicio de tomadura de pelo á xente e sí que querer facer a xente parva e vivir nunha realidade virtual. Vostedes están nun camiño sin freo, que vai ter freo en maio, pero até maio está nun camiño, desde logo, de derrochar os cartos dos veciños e das veciñas, nun camiño de que, bueno, ora entrei por aí pola porta calquera e lle di, mira, quero comprar eso e aí van vostedes, a lo loco, vamos. Están nun camiño, desde logo, que é suicida en termos económicos para os nosos veciños. E así está pasando. Eu insisto no argumento de que vostedes se convertiron nunha auténtica inmobiliaria e que, efectivamente, a plusvalías é máis que evidente que saca o que vende. Por iso hai casos sumamente escandalosos que tamén quero ser serio e riguroso, non estou convencido que non responde a isto, como noutros casos. Non me doi prendas decir unha cousa como digo a outra. En todo caso, miren, eu creo que a súa xestión non pode ter, en termos políticos, o morro de vender como un logro que para ano teñamos unhos remanentes históricos. É todo o contrario. Vostedes, ademais, están, e eu creo que a xente o percibe, gobernando a golpe de idea que se lle ocurre no día. Entón, con alegría, veñen por aquí, alguén lle pide unha cacicada, blimba, aí teñen a cacicada, os cartos total son dos veciños, se foran, insisto, de vostedes, seguro que non gastaban nesas cousas, e, polo tanto, pois están facendo algo moi... Gracias, Paco. Alba, ten a palabra. Bueno, efectivamente, eu creo que isto é un poñer a venda antes da ferida en toda regla. Se antes vostedes consideraban escandaloso que quedaran sen gastar 3 millóns de euros, agora, como gobernan vostedes, quedará o doble sen gastar e será todo un logro. Volverán sacar uns presupostos de non sei cantos millóns de euros, venderán unha vez máis como os máis altos da historia, os máis importantes, e outra vez a mesma historia, volverán a quedar sen gastar. E ollo que dentro do diñeiro que se gasta había que ver en que se está gastando. En todo caso, no tema do expediente da Casa de Don Álvaro, nos reiteramos na abstención e non vou engadir nada máis. Gracias. Turno para Rafael Cuíña. Sí que eu non tiña pensado intervir, pero a verdade é que eroticeime un pouco co tema dos remanentes que dixo Crespo. Eu leo 5 de xaneiro de 2019. El PP de Lalín cargó ayer contra la gestión del gobierno local a propósito de la liquidación de la cuenta general de 2017. É o mellor documento para certificar a paraxa administrativa e de xestión na que vive inmerso o Concello de Lalín, expresou o xa desaparecido Javier Blanco Carballal. Señaló que esta capacidad del gobierno para sujetar sus propios presupuestos y non a favor honrador generó unos importantes remanentes. Eran 2,7. E o propio señor en aquel momento xefe da oposición Crespo Iglesias, en rolda de prensa acompañada da actual tenente de alcalde, co cal son copartícipes do argumento, acusa al gobierno local de no haber sido capaz de ejecutar gran parte del presupuesto 2017. De aí eses remanentes tan elevados, eran 2,7. Para Crespo non é normal que unha cantidad tan importante dese orzamento que fixeron eles mesmos non se executase. Isto con regla de gasto. Chegan os campións da xestión, e sen regla de gasto deixanos 8 millóns, outro ano 6 millóns e probablemente no último ano deste mandato máis cerca dos 10. Como cambia o conto? Como cambia o conto? Non me extraña que estén todos mirando os teléfonos, que seguramente terán mensaxes moi importantes máis que escoitar ao xefe da oposición, ou mirando cara abaixo da vergonza que lles provoca... Estou tomando notas. Non me refería a vostede en este caso, que estaba tomando notas. Non me refería a vostede. Pues non podo tomar nota. Claro. Sí, son o xefe da oposición, de momento. No, eu a miña pila non sei que dixeches. Non, estou dicindo que ti no 2017 decías que 2,7 que era un escándalo. Sí, de xestión e que era digo que non estou tomando nota, Rafa, de eso, porque agora a pila xa non me aguanta como antes. Que dixen que non iba por ti. Teño que tomar notas, non me acordo. A ver, é como monte no padroado, podo dicilo de varias formas, pero non o dicía por ti en este caso. Entón, 2,7
Era o escándalo pai de falta de xestión con regla de gasto. E sen regla de gasto, 6, 8 e probablemente 10, pois é parte da paisaxe. Eu estou pensando exactamente en este momento o mesmo que o señor secretario. Nada máis. Moitas gracias, señor Cuña. A ver, estamos falando da casa... Perdón. Estamos falando da casa de don Álvaro. E vos queredela desviar polos remanentes, non sei, aquí falouse de todo. Eu estou falando da casa de don Álvaro, que é o expediente, o punto... A ver, perdóname. A ver. A ver. A ver, non me deixades intervir. Levo gastados 10 segundos porque me están interrompindo. Agora, e sigo co mesmo. Xa van 10 segundos alá. E 10 segundos son ouro. Bueno, bromas aparte, a ver. Estamos falando da casa de don Álvaro. A casa de don Álvaro non me arrepinto para nada. Nin eu nin nadie do goberno. Podo dicir que o goberno, que somos 11, desde o minuto 1 que se planteou a posibilidade esa, non houve un dos 11 que dixera que non. Ni uno. Nin mostrar algunha reticencia. Ningún. Dixeron, vamos a por elo. Oye, acórdome que dixen, oye, podemos ter un costo político porque comprar unha casa sempre tal, e máis o que a vende, menos deso non a vende, entón, pois bueno, podemos ter un costo político. Non importa. As cousas importantes hai que darlle para diante. E mire, nós somos un goberno cos defectos que teñamos, que os temos, porque non somos un goberno perfecto, faltaría máis, pero somos un goberno opaco que traballamos moitas horas e ca máxima capacidade que podemos empregar. O que pasa é que cada un ten a capacidade que ten, e nós temos a que temos. Xa nos gustaría ter máis, pero nós temos a que temos. E as cousas van saindo, Paco, as cousas van saindo. Por lo tanto, mire, se algo fixemos este goberno é xestionar con mayúsculas. Tuvemos a mala suerte da pandemia, que tuvo unha ventaxa importante que se cargou momentáneamente durante 2 anos a regla de gasto. Pero o resto só foron penurias. Todo ralentizouse todo, foi todo peor. Tuvemos 2 anos que foron unha desgracia. Entón, eso retrasounos a xestión de moitas cousas. E tuvo a ventaxa de que, efectivamente, eliminouse a regla de gasto. Entón, quitounos unhas cousas e dounos outras. Pero, en xeral, afetounos a todos, polo menos a min, hasta no persoal, porque parece que non, pero a propia relación ca xente, co pobo en xeral, pois tamén se veu máis dificultada por culpa da pandemia. Pero, aparte deso, decirvos que creo que a casa de don Álvaro, que é do que se trata, é un gran logro para a LIN. E verase, como os digo eu sempre, ao final dos ovos hanse ver as cascas. E, por tanto, cando estea a obra rematada, que seguro que Román vai fazer aí unha boa restauración, non teño dúda ninguna, cando este obra rematada, veremos se vale a pena ou non. Eu fixen a parte que lle tocaba ao Concello, pero tamén xestionando ca Xunta de Galicia, que saben que nese tema non son manco. Porque, claro, aquí se lle quitamos cartos á Xunta de Galicia porque lle quitamos demais. Se non lles quitamos porque somos uns incompetentes. A ver, poñamos aquí as cousas. Se lle quitamos cartos á Xunta de Galicia en vez de ir para outro sitio e veñen para a LIN, é unha boa xestión deste goberno. Concho, pero aquí parece que hai que pedir perdón porque veñan cousas para a LIN. Por non, esta casa, cando este restaurada, e a Xunta gasta aí unha cantidade importante de diñeiro, que non podo dicir o que, porque non o sei, non teño nin idea, pois veremos se valeu a pena ou non. Eu creo que valeu a pena. Paco, se vostede non compraba a casa, que sepa que xa está comprada. Se vostede goberna algún día, pode vendela. Sempre hai esa posibilidad. Sí, pero eu creo que non van chegar, Rafa? Eu creo que non chegan os 600.000. Dame a impresión. Parece ser que o secreto está no tellado. O que me dicen é que se hai que cambiar o tellado, non chega. Se non hai que cambiar o tellado, pode chegar. Ben, vamos a votalo. Votamos entonces a rectificación da compra. Votación. Bueno, como que irás, Teresa? Pero ti compraría a casa, non? Vale. Votos emitidos 19. Si 10, abstencións 0, perdón, si 10, non 0, abstencións 9. Os grupos da oposición abstéñense, os 9, e o goberno vota en contra. Queda aprobada a ratificación. Imos co punto seguinte, é o punto 8, cambio de denominación de espacio público Parque de Chascomús. Ben,
isto non ten demasiada ciencia para os portavoces, non debía ter, porque tuvemos unha reunión de poceiros onde vos falei de que cando fomos a Chascomús nos deron ali unha rúa, eu creo que un paseo magnífico, pois que estábamos un pouco en deuda con eles. Creo que no tema do hermanamento os dous concellos, Chascomús e Lalín, pois se retroalimentan e se poden beneficiar, sexa moito, sexa pouco. A verdade é que é unha mágoa porque Chascomús está a moitos miles de kilómetros, os hermanamentos cando son máis cerca pois teñen máis, digamos, máis posibilidades de facer intercambios, como é o caso de Andorra, que seguimos aínda con ese hermanamento, que por certo é o que mellor funciona, con Escaldes, perdón, non con Andorra, e seguimos tamén con la Linde, que ainda que funciona menos, pois tamén temos algunha que outra relación cos lindens, a través dos lindens, que como están en Europa, pois é máis fácil relacionarse con eles. Sin dúbida, o de Chascomús é difícil relacionarse con eles. Nós, cando estuvemos ali, que fomos o señor Cuña máis eu, pois, e dixemos que nós que íbamos a ofrecer tamén un espacio público aquí en Lalín, tamén lle dixemos que nos gustaría que viñeran aquí. Eles, eu incluso os invitei para vir para o cocido, que sería unha boa data, porque iban ver unha das feiras importantes. Parece ser que non poden vir, que teñen unha cousa de carnavales nesa mesma data, e que non poden vir na feira do cocido, cal é unha mágoa, entón ou virán antes ou despois. Eu dixenlle que como quixeran, mellor, pero o día que poida vir o intendente, que é como lle chaman ali ao alcalde, pois virá e faremos un acto público para darlle ese espacio público como fixeron eles connosco. E en líneas xerais, naquela reunión de voceiros, por falamos desa posibilidade de darlle un espazo público, que é o que ven hoxe aquí. O señor Cuña falou da posibilidade do parque que hai diante do auditorio, que non ten nombre porque chamase realmente Parque do Auditorio, polo tanto, era auditorio porque está ali, non molesta, digamos, a ninguén. A min pareceume boa idea, eles, o espacio que nos deron, tamén vai en cota nunha lagoa, o que pasa que a lagoa de Chascomús é moito máis importante que o noso lago, pero tamén ten algo de similitud, porque é a única lagoa que temos aquí no casco urbano. Por lo tanto, eu creo que pode ser un sitio axeitado, en principio, pois, a maioría estamos de acordo, e terémoslo aquí para dar ese espacio público, que, como digo, en principio, os actos, digamos, o acto en sí, había tempo, pero para ir quitando o traballo para diante, por iso teremos este pleno. Eu quero agradecer a Begoña o traballo feito neste expediente, que, ainda que estaba pactado, pois houve que fazer o traballo administrativo, que é sempre un pouco tedioso, e que creemos que cando veña o alcalde o intendente de Chascomús, aproveitaremos para facer o acto en sí. E, mentras tanto, pois quedará simplemente nomeado ese espacio público como Parque de Chascomús, e logo faremos ali pois un tótem ou un marco, ou como lle queirades chamar, para poñerlle ali o nombre de Chascomús, e creemos que é un espacio que pode quedar ben. Por a miña parte, nada máis, turno as intervencións. O Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Quedamos en que non. Perdón, non hai intervencións. A ver, eu aquí non sei como funciona isto. Viz. Vale, non hai intervencións. Non facemos intervencións? Vale, de acordo. Entón vamos a votación. Votamos. Avelino, non me sale o teu. Falta un voto, agora sí. Estamos todos. Votos emitidos 19, e si 19, polo tanto, apróbase por unanimidade. Moitas gracias a todos pola vosa xenerosidade, e comunicaremoslle ao intendente de Chascomús, ao Concello de Chascomús, e secretario, isto vai o acordo, trasladámoslo alá ou como? Sí, claro, hai que trasladar. Bueno, entón vamos a trasladar o acordo unánime da Corporación de Lalín en darlle un parque que leve o nome de Chascomús, que creo que ben o merecen, e máis polo trato que nos están dando ali a Lalín en todo momento ao longo destes anos. Ti nunca fuches alá? Pois Rafael Iglesias fora. Ai, non, ese foi a Venezuela. Non fora. Sí. Rafael fora o de Venezuela.
Non, bueno, a ver, pero non é en plan ben, non é en plan mal. Quero dicir que a próxima vez que vamos a Chascomús eu invitareite. Eu sempre me neguei a ir, non coincido nesa forma de viaxar, de facer turismo, por lo tanto... Pero que facer turismo se o pagamos nós do noso bolsillo? Pero lle dixen ao contrario, pero estaba falando de Venezuela e esas cosas. Ah, bueno, vale. Nada. O punto 8, o punto 9, perdón, recurso do BNG contra o acordo de pleno de extinción, perdón, punto 9, recurso do BNG contra o acordo de pleno de extinción da Praza da Auxiliar Administrativo do Urbanismo. Ten a palabra a Tenente Alcalde. Bueno, este expediente ten un antecedente é que no pleno municipal do mes de maio deste ano, pois acordouse a extinción do nomeamento desta plaza en calidade de funcionaria interina por vacante na plaza de auxiliar administrativo no Departamento de Urbanismo. Despois, con posterioridade, con data 27 de junio, o voceiro do BNG, Paco Vilariño, presentou un recurso potestativo no que poñía de manifesto a súa desconformidade e hoxe se trae este expediente para dar contestación a ese recurso presentado e pouco se pode decir, máis que nada, en cumprimento da normativa que así o establece e os informes que contén o expediente tanto do secretario municipal como do asesor xurídico externo que foi a empresa Cien, que foi a que gañou mediante a licitación a elaboración da RPT, e tamén consta, no expediente tamén consta informe do xefe de servicio de persoal e emprego deste Concello. E os tres coinciden, os tres informes se fundamentan en que é única e exclusivamente unha decisión que forma parte da potestade organizativa da Administración, pero baseado no cumprimento da Lei 2021 da reducción da temporalidade que teñen as administracións. Co cal, aquí non hai unha decisión, é unha decisión política tomada, pero non é unha cuestión nin contra a praza, porque é unha praza que se necesita, e moito menos contra a persoa que o estaba ocupando, que xa se recoñeceu e o seguimos mantendo, que era unha persoa que desenrolaba o seu traballo con unha eficiencia total e unha praza que se necesita nese departamento como en casi todos. Este Concello ten unha carga de traballo moi superior a que se pode levar a cabo por o persoal. Temos un número de persoal funcionaria laboral bastante inferior ao que se necesita para sacar con eficiencia e con caxilidade todos os expedientes. Pero, insisto, é única e exclusivamente para dar cumprimento á Lei 2021 da reducción da temporalidade, como xa se expuxo no expediente primeiro, e siguen as tres persoas que mencionei, que constan os seus informes no expediente. Moitas gracias, Paz. E turno para o Bloque Nacionalista Galego. Home, a ver, se o recurso do BNG que lle dé 5 minutos ao Goberno e 3 ao BNG, como mínimo, pero é que é un tema administrativo, non é un tema administrativo, vale. No, pero tranquilo. No, que me chega, pero digo 5 minutos. Vamos alá. Concordo coa Tenente Alcalde do problema de persoal que ten esta casa. Xa o tiña anteriormente e vostedes un acordo como de forma pejorativa decían que algúns concelleiros tiñamos secretaria e resulta que agora eso que vostedes decían vexo que os seus concelleiros teñen unha persoa ao seu cargo tamén. Acórdanse que en varios plenos sacaron ese tema e que había un problema de persoal e que eran secretarias, como vostedes decían, cando desde logo non facían esa función. E agora resulta que os seus, con unha dedicación exclusiva,
teñen ese persoal adxudicado. Entón, tan mal de persoal non andarán. E non andarán tan mal de persoal cando precisamente amortizan e largan unha persoa e onde nós seguimos pensando, claro, isto foi un acordo en maio, como vostede di, nos presentamos o recurso en xuño e até finais de setembro neste pleno non se dignaron a traelo. Tempo tiveron para facelo. E mire, non seguimos pensando, porque así o recurrimos porque non está motivada. Como dixemos no recurso, o cese da funcionaria foi justificando, alegando que se iba a amortizar a praza. E de acordo coa amortización da praza como única justificación que se cesara a mesma, non? Nós non poñemos en dúbida, ademais admite vostede, non, que é unha decisión política, vale, nós non poñemos en dúbida que a amortización da praza este dentro da potestade de autoorganización que corresponde ao Concello de Lalín, polo tanto, o seu goberno, pero como ben indica a propia sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, deste ano citada no informe para que o exercicio da potestade de autoorganización estará textualmente debidamente xustificada, como así depón de manifesto os informes sobrantes no expediente administrativo. No presente caso, nos entendemos clarísimamente que non houve ningún informe que xustificase a amortización da plaza. Ningún informe que nin tan siquiera estudiase e analizase se o Departamento de Urbanismo podía funcionar igualmente tras amortizar esta praza ou se a amortización desta praza ia supoñer un deterioro do funcionamento do Departamento e da atención ao cidadán. E como para o veciño de Lalín, como nós denunciamos tamén como BNG, podemos ver no que se refire a atención... Terminou o plazo, pero se queres... De acordo. Doulle 2. O doble do que pide usted. Entón, vimos como desde logo se viu moi afectado o Departamento do Urbanismo, incluso en cuestións como nós temos denunciado nesa oficina de atención da vivenda que anunciaran a bombo e platillo e que desde logo se desmantelou despois desta amortización. E tal informe non existiu. Nin existe, polo tanto, utilizouse a potestade discrecional de autoorganización de forma arbitraria. Nós non imos entrar, incluso se é necesario ou non, a negociación sindical. Nós entendemos desde logo que sí, pero non imos entrar no tema. É a forma que vostedes, desde logo, entenden a representación sindical, o papel que ten que ter ou non. E mire, os informes xurídicos que avalan isto baseanse no seguinte. Nunha asesoría externa, que son moi finos, porque o galego debelles parecer cousa menor, e vostedes, que tamén están nesa línea da finura, pois aquí temos un informe onde textualmente admite que di textualmente que o relativo á creación, modificación e supresión dos postos de traballo a través do acto administrativo de aprobación e modificación lle corresponde a RPT, a Administración Pública goza de amplísima discrecionalidade. Hasta propia. O informe que vostedes se refire do xefe de persoal é un copia e pega do anterior informe. Home, e do xefe de persoal que sabemos que é unha persoa, pois que tivo a enorme coincidencia de estar con nós de baixa e o día que vostedes tomaron un goberno, pois sanou, nos alegramos pola saúde del. Pero vamos, é unha tomadura de pelo ese informe, vale? Porque é un copia e pega do anterior. Por lo tanto, vostedes non quitaron a plaza... Gracias, Paco. Te queda ainda o segundo intervención. Levar 5 minutos. Ti, Ana, Alba. Alba ten a palabra. Este é un tema complexo e eu logo de ver a documentación... primeiro que me chamou a atención foi, que xa dixo Paco, é que o informe que se solicitou en clave interna do Concello o que fai é reproducir o mesmo, exactamente o mesmo que di o informe que se solicitou á empresa externa. Eu ás veces non sei por que pasamos o tempo en ler exactamente o mesmo ou para que pasan o tempo en pedir informes que o único que fan é copiar e pegar ou reproducir ou citar outro informe.
En todo caso, lembro que no pleno anterior, no que xa se tratou este tema, que recordou antes Paz, que foi en maio do presente ano, pois xa daquelas, dende o noso partido, nos mantivemos na abstención, dadas as dúbidas que tiñamos co expediente. É que no seu día o secretario aquí presente tamén parecía ter, no momento preguntábase, ao igual que o resto da oposición, e solicitaba informes, se o departamento funcionaría correctamente sen un auxiliar administrativo. Nos preguntámonos, porque non temos informes no expediente que falen delo, se a amortización da praza pode ou vai supoñer unha merma no normal funcionamento do departamento. Entendemos que realmente o que se intenta é baixar o ratio de temporalidade das administracións como marca a lei, pero, quedannos moitas dúbidas en todo caso. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Teresa Varela ten a palabra. A ver, eu entendo que chegados ao momento que chegaron e que non poideran continuar con esa contratación porque eso levaría responsabilidade penal, neste caso para o alcalde, por prevaricación. Pero isto chegou a ese punto porque fixeron as cousas de forma incorrecta. Púdose haber convocado unha oposición, púdose haber modificado a oferta de emprego público porque tiñan a maioría para facelo e non chegar a ese término de ter que amortizar unha praza. Entonces, é ben certo que a lei de 2021 impide manter a contratación temporal no tempo, que eso se opoñemos en correlación que a lei de función pública de Galicia, no seu artigo 27, pon que os postos vacantes cubertos mediante a contratación de persoal laboral temporal incluiránse na primeira oferta de emprego público que se aprobe despois desta contratación e os conseguintes concursos de traslado, salvo que se dispoña a súa amortización. Vostedes optaron polo peor de todo, pola amortización. Non fixeron o seu traballo porque non son vos xestores, porque non saben facer as cousas, teñen desconocemento e o peor de todo é que pensan que saben todo. Entón, unha persoa que pensa que sabe todo nunca vai evolucionar na vida. Hai que facer críticas construtivas e saber e aprender dos erros. E aquí cometeron un erro e amortizaron unha praza. E hai outra cousa a maiores. O señor secretario, no expediente que veu anterior pleno, pideu un informe de urbanismo no que dixera se era necesario ou non esta praza. Eu non teño ese informe. Non sei se se emiteu ou non se emiteu. Nós, como oposición, non o temos. Eu considero que esa praza sí que é necesaria, porque fai falta. Despois, ustedes decían que este Concello carece de persoal. Sí, estamos todos os que tuvemos responsabilidades de goberno, estamos de acordo, que a xente que traballa ainda por encima témola sobrecargada. Entón, ustedes deixan perder unha praza por o seu nulo traballo, por non saber xestionar. Isto é o pésimo da cuestión. E despois din que se atascan as cousas. Como non se van a atascar se temos prazas e deixámolas amortizar? Isto é imposible. Entonces, a min o que me doi desto é a súa deixade de funcións e que isto perxudicara a unha persoa tan válida, tan capaz e tan traballadora como a persoa que tuvo que ir á calle por esa nula xestión. Grazas. Moitas gracias. O sea, usted daba por sentado que se sacáramos a plaza e iba a aprobar ela. No. No, claro. É o que está dicindo agora ao final. No. Eso nesta casa nunca pasou, ademais. Sí. No, pero é que o que estás a entender, Teresa. No. Unha persona tan válida que a persona sacamos a oposición, non hai por que dar por sentado que poda aprobar ela ou non. Ao mellor tiría ventaxa se hai un curso de oposición, pero tiña que aprobalo. Vale, pois moi ben. Bueno, perdóneme, pero te sentí a palabra. Ten a palabra a Tenente Alcalde. Ben, como expuxen, sigo repetindo, esta decisión está motivado única e exclusivamente en fundamentos xurídicos. A verdade é que vostedes tiveron un pasado. Despois de escoitalos, se non houberan tido ese pasado de responsabilidades de goberno, calquer persoa que o está escoitando desexaría que fosen vostedes os xestores deste Concello. Pero a verdade é que todos temos uns antecedentes e unha historia, e vostedes as teñen de 4 anos que tiveron gobernando. E a verdade é que
pouco puderon facer no que respecta ao persoal deste Concello. Intentaron facer un RPT, quedou en intentos, iso é xestión, a xestión que vostedes se atribúen. Intentaron sacar licitacións, quedaron en intentos. Entonces, por favor, teñan mesura nas súas palabras e nos calificativos aos que se dirixen, aos que neste momento estamos xestionando. Ben, é certo que a todos nos gustaría, e a nós os primeiros, de poder ser o tótem, o mellor, pero hai que ter a realidade e encontrarnos ca situación que temos. Pero non se intenten aquí ver aquí como defensores. Aquí falamos de prazas, non falamos de persoas. E o dixen na miña primeira intervención. E todos os eloxios para esa persoa. Esa persoa, pois, os mellores desexos para que en calquer momento que teña a oportunidade de presentarse a unha plaza, pois que a poida sacar. Pero me pareceu escoitar de que vostedes presumían de persoas que tiñan xa un destinatario, unha praza. Se o teñen tan claro, pois teñen moi enfrente a donde poden comunicalo. Aquí os procesos que se fan son totalmente libres e con transparencia. A ver, Rafa, está no uso da palabra a tenente alcalde, por favor. Eu, cando vostedes interveñen, procuro non interrumpirlles. Entonces, procuro, e creo que así o fago. Entonces, vostedes que queren? Que non cumpramos unha normativa, unha lei que é de rango superior, que é unha lei de rango nacional? Pois non o vamos a facer. Non o vamos a facer, nin vamos a ir en contra dos informes que constan no expediente, informes, como mencionei anteriormente na miña primeira intervención, que coinciden e que transcriben, e que teñen que transcribir o que a lei expón. Se non, pregúntenlle ao señor secretario se pode saírse do que este artículo menciona. Gracias, Paz, terminou o plato. Más intervencións? Non. Sí. No, pero non teño nada máis. Paco Vilariño ten a palabra. Sí, a ver, eu creo que o debate está desvelando precisamente o fío argumental polo que o BNG presenta este recurso, que é unha decisión totalmente arbitraria, unha decisión totalmente política, unha decisión onde, ante esa falta de persoal, insisto, que vostede argumentaba, pois se permiten o luxo de amortizar unha praza e non sacala, efectivamente, as prazas cando se sacan, faltaría máis, son para que opte calquer persoa e quen máis preparado, que mellor lle saia, pois aprobe, pero isto tampouco fixeron. Resulta que o que fan é amortizala sin ningún tipo de motivación, sin ningún tipo de estudo sobre as necesidades do urbanismo, que é un auténtico caos, toda a veciñanza de Lalín está padecendo o caos que existe en urbanismo, eso sí, despois sacan licencias de urxencia para certos amiguetes, como xa falaremos, pero en todo caso vemos como non lles importa, porque en todo caso, independentemente desta persoa ou non, terían sacado esa praza e concurriría a ela, faltaría máis quen quixera. Vostedes desmantelan por unha parte a área de urbanismo e por outra parte contratan a outra xente que desde logo é máis que evidente que lle resulta máis fiable. E esta é unha realidade e isto é política, vale? E vostedes saben de sobra que tiñan mecanismos de sobra para non permitirnos o luxo asiático de perder unha persoa. Eu tamén lles digo, como derive isto en que haxa judicialmente que incorporar a esta persoa, a ver o perxuicio, por iso nos pedimos que quede sin efecto, o perxuicio sería imposible ou moi difícil a súa reparación. Por tanto, vostedes fan, desde logo, unha aposta que é mala para a veciñanza
e, desde logo, mala para a persoa, obviamente, afectada. Entendemos que, desde logo, fan uns informes a dedo, o da consultora esta, bueno, é de escándalo, e o do xefe de persoal, de verdade, que eu non perdo un segundo xa máis, non? Creo que xa todos temos claro o tema, non? Pero que veñen aquí con un copia-pega dun informe, cando, e despois de 3 meses, casi, de 3 nos presentados este recurso, evidencia o pasotismo que teñen e a decisión política adotada que teñen ao respecto. Moitas gracias, Paco. Turno para Alba Forno. Bueno, efectivamente, o peor disto é a deixadez, é o non facer, é non haber sacado a praza. E se se houbera sacado, podería acceder a mesma funcionaria ou outro calquera, pero dese xeito cubriríase un posto de traballo. E vostedes son os que din, e repiten unha e outra vez que non teñen persoal suficiente, cousa coa que nós seguramente estemos de acordo. En todo caso, seguimos á espera dese informe ao que a tenente alcalde non se referiu na súa intervención, porque se foi polas ramas, tampouco mencionou o tema. Ese informe que solicitaba o señor secretario e tamén a oposición no pleno de maio a raíz deste tema, ese no que se debería decir se o departamento funciona correctamente, sí ou non, sen esa praza. E, por certo, ante a acusación, non sei cara que anda a oposición, porque eu non escoitei tal cousa, de que sabemos o destinatario das prazas, efectivamente, Rafael Cuíña ten razón. O PSOE presentou ante notario fai anos e acertou quen ia entrar en cada praza. Pensa ladrón que todos son da súa condición. Se eu falara, se eu pudera falar, pero bueno, deixemos a festa en paz. Teresa, ten a palabra. Ben, estamos de acordo, e así o dixen na miña intervención, pero a teniente alcalde non o debeu escoitar, que nós estamos de acordo co cumprimento da normativa, faltaría máis porque conleva responsabilidade incluso penal, en este caso para o alcalde. Entonces, que é o que querería Paco Vilariño. É unha forma de largarme de aquí, por vía satélite. Eu dixeno xa inicialmente, pero dixen que había outro xeito de facer as cousas, e iso é o que trae aquí a colación, que se houberan feito a modificación e a publicación de oferta pública e sacado esa oposición, concurso a oposición, non se verían abocados a facer esa amortización. Entonces, esa deixadez é o que nos cabrea. Entonces, non queiramos enmascarar pois unha deixadez de funcións. Eu preguntei por ese informe porque non consta e nadie me contestou ao respecto de se existía ou non. Entón, señor secretario, a mí gustaríame saber se ese informe lle consta ou non lle consta, porque considero que a praza de administrativo no Departamento de Urbanismo pois que sería necesaria. O goberno anterior, a pesar de estar en minoría e que o afogaron por todas partes, deixáronlle moitas cousas feitas e viviron de rendas en moitas cousas. E usted, señora teniente alcalde, decía que fixemos o de RPT, e todos temos memoria, sabemos que fixemos cousas ben e cousas mal, pero é que vostede leva 3 anos e medio e ainda non vin a aprobación de RPT. Entonces, non sei onde está esa maravillosa RPT. Recórdolle que están en maioría, que non teñen atrancos. Entonces, ao mellor, deberían decir, pois... Durma tranquila. Sí, pois espero que... Xo fago. O caso é que vostede poida facelo, porque creo que... Moi tranquila. Sí. Cos cochitos e todo eso, durmes aí tranquila. Non molesta. Despois presume de que vostede non interrumpe nas intervencións dos demais, pero non vou a reiterar argumentos, entonces así xa lle deixo o turno de palabra. Grazas. Moitas gracias. Home, a verdade é que isto, cando menos a min, pareceme pintoresco o que propoñía o BNG. O BNG o que propoñía é algo tan sinxelo como que eu prevaricara para manter esa plaza aí. E o que houve que facer é o que nos dixeron os técnicos, nin máis nin menos, Teresa, o que nos dixeron os técnicos. Parece mentira en ti que levaches aquí temas deses e sabes como o farragosos que son, e parece mentira en ti que digas que é unha falta de previsión. Home, nós, se algo non temos, é que ou presumimos, é de que non somos nada
digamos, non facemos nada imprevisto, pero é que o que hai previsto moitas veces vese, digamos, condicionado por o que dá sacado a muega deste muiño. Nos metemos grau ao muiño e a muega dá sacado o grau que saca. Dice vostede, que podemos haber sacado a plaza? Pero que podemos haber sacado a plaza se non demos sacado nin a outras cousas máis importantes? Se o tema que está, tal como temos os departamentos atascados, están atascados, e vostede sabe perfectamente. Entón, podemos sacar esa plaza, sí, e non podemos sacar outras, en teoría, tan importantes ou máis? Por favor, mire, nós, pregúntenos polo RPT cando chegue maio, vale? Vostedes en 4 anos non a fixeron, nós farémolo ou non, xa veremos. De momento quedan 8 meses. De momento témola feita, agora estámola pulindo, e verémola. E mire, pero nós en 4 anos temos convenio laboral aprobado, faltan os informes dos técnicos da casa, pero temos un convenio laboral aprobado. Nós temos a RPT feita, neste momento, e nós temos o plan de consolidación. 3 cousas que eu me comprometín a facer cando collín a alcaldía. E que ximos facer as 3. E non é pouco, créame que é un traballo de chinos, e créame que son horas e horas e horas de paz e miñas e de moitos técnicos da casa para poder sacalo para diante, créame. E vostede sabe que é así, o que pasa é que non o quere recoñecer porque non nos queren dar nin a auga, nin o pan, nin a sal. Eu creo que neso son bastante inxustos. Eu entendo que son oposición. Se nós estuveramos facendo oposición, non lle íbamos dar por ben feito a vostedes? Home, probablemente non, en honor á verdade. Pero si polo menos íbamos a ser un pouco máis condescendentes. Porque eu podo dicir, a ver, que non me corro o tempo. Que non me corro o tempo. Venga, déixeme falar, por favor. Déixeme falar. Hombre, gracias. Moitas gracias. Podo continuar? Podo continuar? Nos, a diferencia de vostedes, Teresa, non improvisamos. Nos temos unha planificación moi ambiciosa. E miren, personal, fixemos máis nesta legislatura, neste mandato, que en toda a democracia xuntas, neste Concello, que en toda a democracia xuntos, en materia de persoal. Que ocorre? Algúnas cousas consolidaránse e outras non, pero facer fixémolas. Despois xa veremos como salen, pero facer fixémolas. E vostedes non fixeron nada nese aspecto. No aspecto de persoal fixeron 0. E vostedes sabe que é así. Por lo tanto, home, non me digan que, señor Vilariño, que quere que eu prevarique, nós fixemos o que nos mandaron os técnicos, e non me diga, Teresa, que nós improvisamos e que, sobre todo, que non somos un goberno coherente. Oiga, mire, nós fixemos eso porque a mí o que me din os técnicos é que se mantiña ese técnico que tiña responsabilidade penal, que antes non a tiña. Hai anos, cando quedou moita xente que quedou indefinida, quedou que se houbera esta lei non podría haber quedado. E agora o plan de consolidación que hai agora ven por eses flecos. Pero é que agora teño responsabilidade penal. E como comprenderán vostedes, non creo que a ninguén se lle poida pedir que se xogue o pelexo, porque vostedes ao mellor non me denunciaban, probablemente. Vostedes non creo que me denunciaran. Pero calquer sindicato ou calquer particular por aí podía me denunciar. Eu non podo poñer a cabeza encima dun cepo. Se non teño máis remedio, pois que me acorten. Pero políticamente eu teño que defender, políticamente, neste caso, personalmente. Entón, eu preguntei aos técnicos da casa, hai algunha forma, porque non hai persoal na casa, hai algunha forma de manter esta rapaza neste posto? Porque a nós convíñanos, porque facía ben o seu traballo, recoñezo, e de feito teño yo dito ela personalmente. Hai algunha forma? Pois non hai forma. Pois se non hai forma, sinto moito. É o que lle vou facer. En fin. Bueno. Vale, sí. Sí, olvideime de fazer antes con que? Con que? Ti sablo con todo o paspallás. Con que lle das? Diciu paspallás. Con que lle das? E o paspallás contesta lle outro paspallás. Pois non che vou contestar como lle contesta outro paspallás ou outro. Venga, vamos alá. Votación. O de? Non empeces. A votación, a ver, nós o que votamos aquí, que digo, señor secretario, nos votamos a favor, nos votamos sí, porque ti terías que votar non en xusta... Bueno, terías que votar non, vota o que queiras. Cesario, que non me dá. Estamos, sí, votamos os 19.
Votos emitidos 19, 10 sí, 1 non e 8 abstencións. Abstención do PSOE e máis de Compromiso, en contra Bloque Nacionalista Galego, a favor 10, queda aprobada por maioría. Imos co punto 10, moción do Grupo de Goberno relativa á simplificación dos trámites contractuais da Lei de Contratos do Sector Público. Ten a palabra Avelino Souto. Canto eran? Nas mocións quedamos en 5 minutos. 5 e 3. Ten a palabra. Ben, moi bons días a todos. Hoxe presentamos aquí esta moción para dar voz a un problema que temos desde as administracións. No ano 2018, o ministro Montoro creou unha legislación con un obxectivo de facilitar os trámites burocráticos e, ademais, con dar máis transparencia, e así se recollía na súa exposición de motivos. Cito unha frase que sale na propia lei: o proceso de licitación debe resultar máis simple, con a idea de reducir a carga administrativa de todos os operadores económicos intervenientes en este ámbito, beneficiando así tanto a licitadores como os órganos de contratación. Pero a realidade foi moi distinta, xa que esta lei aplícase igual ao Goberno do Estado, que a unha autonomía, que a unha diputación, que a un concello grande, que a un concello como Lalín. E vemos que concellos como a nós, que teñen falta de personal, moitas veces non son capaces de dar cumplir esta legislación, ou cúmplese, pero cúmplese con moitas trabas e en moitos casos ralentizando as licitacións. Ou vemos como sacan obxectos, como pode ser un supersimplificado ou os contratos de servicios que a partir de 100.000 euros xa pódese interpoñer un recurso especial en materia de contratación, e vemos como un concello como Lalín, tanto o servicio de limpieza como de vehículos, superan eses 100.000 euros con moita facilidade, e iso retrasa as licitacións 5 ou 6 meses. E ademais vemos como lle crea tamén problemas á xente que opera no noso concello, os nosos licitadores, especialmente as empresas medianas e pequenas, que en moitos casos son as que temos no noso concello. E dai dá o resultado que a veces vemos concellos con certa barbaridade de remanentes. Eu dicir tamén que non tiña previsto polo menos nesta primeira intervención, falar de remanentes, pero xa que o señor Cuíña dixo que se erotizaba falando de remanentes, eu voulles dar o placer de falar de remanentes, e vamos ver a capacidade de xestión e os problemas que acarrea esta lei. Estes días saquei da plataforma de contratación do Estado todas as licitacións públicas de contratos maiores deste concello do ano 17, 18, 19, 20, 21 e 22. E punteei nas todas. É verdade que os datos son bastante curiosos, e eu non vou entrar en frases como que temos unha nula xestión, que temos as cousas todas atascadas. Eu vou me referir a datos, que é o que conta de realidade. Licitacións públicas neste concello no ano 2017, apenas 2 millóns de euros. Licitacións públicas neste concello no ano 2018, escasos 3 millóns de euros. Licitacións públicas deste concello no ano 2021, 22 millóns de euros. Licitacións públicas... Señor Cuíña, non se poña usted nervioso, Señor Cuíña, pois déixeme usted intervenir, non se poña nervioso. Señor Cuíña, non se poña nervioso, que hai... Señor Cuíña, non se poña nervioso, que hai máis. Ano 2022, 13 millóns de euros máis 30 millóns do contrato da auga, co cal son 43 millóns de euros. Eu xa sabía que vostede me iba a falar de que había regla de gasto, pero mira, non tiña regla de gasto por exemplo, no ano 2018, en 3 millóns de euros que deixou sin executar e sin licitar, que puido licitar. En vez de 3 millóns, xa serían 7 millóns os que terían vostedes licitado. Así que non me fale vostede de regla de gasto porque deixou sin licitar 3... Señor Cuíña, déixeme vostede intervenir. Cando vostede acaba... Vale. Entón, estaba dicindo que aí teñen a diferencia do que é unha xestión e do que é outra. E tamén podemos falar que poderían haber licitado 1 millón de euros que perderon vostedes nos diferentes anos en subvencións. E como decía, e vou volver a centrar no tema do debate, pois esta proposición que temos aquí é para simplificar os trámites administrativos e, sobre todo, pois que se vexa a casuística e as necesidades dos concellos pequenos como o noso.
Gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Bueno, capítulo número 3515 de mocións do Partido Popular en contra do Goberno do Estado. O día que traíades unha moción, escoite, eu non te interrumpín, vale? O día que traíades unha moción que realmente sexa en carácter constructivo para a veciñanza e non dirixida ao Goberno do Estado, aquí, desde logo, faremos, por min, un minuto de aplausos desde esta bancada a vostedes. De verdade, traen unha moción que se enmendan a vostedes mesmos. Isto xa é o máximo, non? Quero dicir, non teñen que facer, e entón din, vamos a enmendar, bueno, pois, a animalada co noso partido fixo. Entón, pregunto eu, hoxe é unha pena que non este o Pablo, porque claro, é tan listo. Entón, claro, a cuestión é, pero isto digo eu, que vostedes, en vez de traerlo aquí, o seu grupo parlamentar en Madrid terá presentado esta iniciativa, verdad? Porque isto aprobouse cando vostedes gobernaron. Entón, a lei Montoro, ese Montoro que era do PSOE, de Podemos, do Bloque, de que era? Entón, supoño que esta moción, e a máis co peso que vostedes teñen no Partido Popular, esta moción eu dou por feito, preguntarei ao diputado que temos ali, si desde logo, están vostedes, obviamente, emendándose as leis que aproban, non? Bueno, isto por diante. Eu supoño que tamén igual isto lles afecta para a súa inmobiliaria, non? Tamén lles pode traer problemas para as súas compras a amiguetes e entón, bueno, pois vamos a cargarnos ahora a Montoro, como que é un desgracia, xa podemos ir contra el, pero, desde logo, cando ven que o defendichedes e ven que, desde logo, destrozou a administración local como se fora o problema do déficit no seu momento a administración local. E, en todo caso, claro, eu, de verdade, exercicios de cinismo, os que queirades, pero xa é que esta moción vamos, non ter a mínima vergonza traer algo así aquí. Home, e o dos remanentes, mira, eu de verdade, eu creo que podemos todos facer demagoxia, podemos ser, non sei, pero ser tramposos e mentirosos, sobre todo nesta moción, cando se gobernou coa lei o noso goberno, coa lei Montoro, que non nos permitía na regla de gasto gastar, e vos, que tivechedes a enorme sorte de que non se vos aplicou, sodes incapaces de gastar, así como dixen no punto anterior, estades nesa deriva o despilfarro total para a compra de vontades. Moitas gracias, Paco. Turno para Xoé. Mariluz, ten a palabra. Bueno, estamos vendo como o PP trae unha moción para reformar unha lei do propio PP, que é verdad que ven ligada a unha directiva europea, pero cando unha directiva ven de Europa podese facer ben ou mal. A lei Montoros demostrouse que foi unha auténtica chapuza no 2018. E non vos lebrades desde o 2019. Traedes unha moción o PP para que nós, o PSOE, apoiemos que se modifique unha lei do PP por parte do PSOE. Non o entendo. A nós non nos pasou, pero no mandato anterior xa o sufriron bastante. Xa tiveron a paralización da contratación pública, xa se lles inutilizou o Concello durante moito tempo e a maiores con unha situación excepcional que fora unha baixa dunha funcionaria. E agora estades nos pedindo axuda para que arreglemos uns problemas que se crearon desde o PP central, que xa se solucionou algo, que foi que se suspenderan as normas fiscais dos corsés de Montoro e agora pedides que tamén anulemos a lei de contratos. Nós non, o Goberno que había antes, xa fixo imposible que deran sacado moitas licitacións adiante. Isto parece máis unha limpeza. Parece que estades criticando a lei de contratos para poder xustificar 1 millón de euros en contratos con reparos e un abuso que se está facendo desde que entrastes do contrato menor, que non é o que o diga eu, é que hai centos de informes por parte de intervención, para que así se poidan entregar cartos municipais en pequenos contratos a quen vos considerades.
De todos modos, non imos a votar en contra. O que propoñemos é unha engádega. Que a maiores se lle envíe á Fiscalía toda a documentación referente aos contratos menores do Concello de Lalín que teñen reparos suspensivos. Se tedes pensado en facer esta engádega, entonces apoiarémosvos. De todos modos, tamén quero dicir que parece unha moción tipo e que en vez de vir ao Concello, probablemente sexa máis útil que o levedes ao Congreso dos Diputados. E ali hai máis posibilidades de que se realicen estes cambios. Nos o que vemos é que o PP sigue abusando dunha contratación pública escura, como parece que pasou ca Axenda Urbana e que debería estudiarse ca Comisión Antifraude xa de oficio. Se non actúa de oficio, a ver se dá por enterada neste pleno. Sodes vós que incumplides continuamente moitas veces a lei de contratos e non o dicimos nós, dio a interventora en moitos informes. Nada máis. Moitas gracias, Mariluz. Turno para... A engádega se refería a contratos menores ou maiores? A engádega refería a contratos menores? Menores. Ben, turno quen de compromiso? Ten a palabra, Teresa. Bueno, pois eu vou a empezar a miña intervención con dous interrogantes. Quen gobernaba España no ano 2017? Quen era senador en ese momento? Porque eu quero recordarlle, quero poñer encima da mesa, que o Senado pode introducir enmendas. O que hoxe o noso alcalde estaba aí, sabía todas as consecuencias que isto podía traer para os pequenos concellos, e eu non vin que se propuxera ningunha emenda por parte do Senado. Entonces, daquela estaba... A Montoro. Claro, ou no seu grupo de goberno antes de salir, pero pudo haber... Cando eu fui un senador non estaba Montoro. Xa, pero non estaba neste ano sendo senador, verdad que non? No, pero non estaba Montoro. Vale, pódeme parar o tempo, porque me está correndo. Contoche despois. Moi ben. Entonces, daquela estaba de acordo, porque era o seu grupo político, e porque era outra arma máis para afogar o anterior goberno. Entonces, canto máis deramos afogado, moito millor. A modificación do proceso de contratación entrou en vigor a mediados, casi finais, do mandato do noso goberno. Entonces, que a aplicación taxativa desta lei fixo que trouxeramos aquí facturas reparadas. Queredes que vos recorde o circo que fixestes? Porque, vamos, algúns actores non o dan feito tan ben o papel de payasos. Fixemos a formación, fixo a técnica de contratación, a formación, ao respeto para políticos e para funcionarios, pero tampouco, como non iban con vostedes, só miraban nas ventaxas de que non se sacaran cousas adiante. Aquí chegouse cando, en aplicación desta lei, que eu sí que me reunín e sí que lle pedín que houbera man esquerda, pero levantábase un, marchaba outro sin avisar, para non votar isto, para despois sacamos facturas porque son empresas de Lalín, temos aí as portas as eleccións, entonces esas ímolas votar a favor, pero as que son de contratos que non eran de empresas de Lalín, esas votámolas en contra, pero marchamos un dos concejales. Entón, que tean isto, ten cousas. Isto significa que non tiña nada mellor que traer. E traeno e fan o ridículo soberanamente. Voulle dicir así un par de cousiñas porque as fan. Instan ao Ministerio, desde o Pleno. Moi ben, isto é papel mollado. Cando nós traemos algo para instar a alguén, vostedes recórdanolo moi ben. Pois aquí teñen que tamén facer un lavado de conciencia. Que afirma Abelino a min, e digo cho con máximo respeto porque sabes o cariño que che teño, é un moi bo representante do goberno, pero non é moi acaído porque tería que firmar o señor alcalde, que aparte foi senador cando isto entrou en vigor, entón sería moito máis acaído que así o fixera, ou senón, incluso a concejala que leva a contratación. Trae unha proposta... Terminou o prazo. Sí, porque me interrompeu. Interrumpinte un segundo, douche 2 minutos. Saben que unha lei non se modifica así.
porque para modificar unha lei hai outros cauces. Entonces, isto xa que é unha transposición dunha directiva, que vostedes teñen un grupo do Partido Popular en Europa, que teñen un grupo parlamentario en Madrid, pois o acaído sería facelo desde aí se queremos que esta lei vai adiante. E piden a concreción de certas cousas. Eso pódese facer con un regulamento sempre que non vai a contralén. Pero, bueno, isto tamén o obvian. É dicir, ustedes queren facer unha proposta ao Ministerio que non ten nada, pero vayamos ao resto. Entonces, deberían preguntarse quen elabora os proxectos de lei. Eu tamén me pregunto por que non usan eses grupos parlamentarios do PP para facer esta modificación. Tiranlle a pelota a un ministro que non ten competencias ninguna neste tema, basicamente, para poder levar a cabo o que sí se pide, co que sí que estamos de acordo, porque sufrimos esta lei, é dicir, que nós sí que somos coherentes. A mí gústame moitísimo as súas leccións e como queren esparcir, sobre todo un goberno que ten récord histórico nos reparos por incumplir esta lei, é dicir, leccións cero. Aquí vou xustificar o noso voto, que vai ser a abstención, porque non ten rigor esta presentación, pero non votamos en contra porque sí que esta lei o que fai é ralentizar o funcionamento administrativo dun concello. Grazas. Moitas gracias. Pídolles porque son despois sempre poden pensar que hai graves comparativos. Por lo tanto, pídolles que, cando este no uso da palabra calquera, que non interrumpa ninguén, nin, obviamente, nin eu mesmo. Por lo tanto, cada un que diga o que lle pete e que ninguén interrumpa a ninguén, porque non vou a conceder máis tempos extras, senón eternizamos o pleno. Se o que queremos, estamos todos de acordo que os plenos duran demasiado e intentamos rebeixalos, pois despois, no ardor da batalla, non é posible. Por lo tanto, por favor, non interrumpa ao que este falando e cando lle toco o turno da palabra, digan o que estimen oportuno, faltaría máis. Turno para Avelino Souto. Ten 3 minutos. Ben, xa temos... Pero eu propoñente. Ben, xa temos o titular do día, que é que o señor Vilariño dixo que o anterior goberno era vergoñento, porque se trae esta moción aquí é de vergonza, porque é instándonos ao noso propio partido, cando vostedes traían mocións a este pleno instándose a vostedes mesmos que se estaban ao propio goberno, pois hoxe xa temos o titular do día que o señor Vilariño chama vergoñento ao anterior goberno. A señora Mariluz, con respecto a señora María, perdón, pois voulle a responder, non lle vou a responder eu, respecto ás facturas reparadas, senón que voulle a responder con un artículo. Mire, llevar facturas a pleno é decisión técnica de intervención. Continúo. Unha decisión puramente técnica e administrativa e que nada ten que ver coa xestión política do Concello en materia económica. O propio interventor considera que esas facturas son correctas, que os traballos están realizados e hai que pagalas, pero ao mesmo tempo considera que ao ser gastos que non hai contratos hai que levantar os seus reparos en pleno. Un criterio técnico que resulta diferente pero igual de válido á norma. Continúa a noticia. Insiste a concelleira en que é un procedimento ordinario dentro da administración pública que para nada se deriva de ningún defecto en la gestión política e que por moito que lle mole ao PP está a resultar impecable e enormemente beneficiosa para o conxunto do pobo de Lalín. 18 de maio de 2018, a señora Teresa Varela. Se nos vamos ás atas de pleno, que estuve revisando unhas cuantas, podemos, por exemplo, ir a xaneiro de 2017, onde se decía, por as facturas reparadas, é o día a día, non hai que botar os trastos á cara, os traballos están feitos, isto é outro procedimento distinto. Aí ten a resposta ao que vostede falaba. Logo tamén, non sei se sabe que está gobernando o Partido Socialista, porque creo que aí se perdeu un pouco en quen ten que modificar a normativa, pero xa non vou entrar aí. E logo, señora Teresa Varela, gústame que vin que o señor Cuíña se alporizou todo, pero vostede non foi capaz a rebatirme os datos e a realidade de execución de remanentes deste goberno é que vostedes no 2017 executaron 2 millóns de euros según as licitacións públicas da plataforma do Estado,
que non as inventé eu. No 2018, 3 millóns e pouco. No 2021, nós executamos 22 millóns de euros e no 2022, a día de hoxe, xa levamos 13 millóns máis 30 millóns de euros da auga, que xa non lle incluín a auga nesas licitacións. E esa é a realidade da xestión dun goberno, a pesar de ter a mesma normativa e a mesma legislación, e aí é onde se diferencia a xestión dun goberno e de outro. Moitas gracias, Abelino. Eu creo que está suficientemente explicado, polo tanto non teño que engadirlle nada. Simplemente unha reflexión política. O señor Montoro fixo esta lei que criticou todos os alcaldes do país, tamén os do PP, que estaba eu, criticámola todos, porque o país estaba ao borde do rescate. O país estaba ao borde do rescate. Os alcaldes do PSOE puñían o grito no ceo e dicían, palabras de Abel Caballero, cando gobernemos nós en Madrid, o primeiro que faceremos sería cambiar a lei de contratos do Estado, porque, sobre todo, perjudican os concellos. Dito por o señor Abel Caballero. Pero resulta que lle poñen a moción de censura a Rajoy, poñen a moción de censura a Rajoy, goberno PSOE, e Montoro é sustituída por Montero. E resulta que Mariluz, curiosamente, o que dicían os do PSOE, de que cando chegaran ao poder, o primeiro que cambiarían é a lei Montoro, que nós tampouco estábamos de acordo con ela, os alcaldes do PP me refiero, pois resulta que non a cambian, porque lle convén. Así de sencillo. Por lo tanto, aquí o que se trata é, xa sei que con esta moción non imos cambiar ninguna lei, é que chega ao Ministerio que moitos ayuntamentos non estamos de acordo con estas parapetos que nos poñen para saltar, que non os damos saltado, que nos dificultan o día a día, para darlle beneficio ás comunidades autónomas e ao Estado. E nós somos aquí o patito feo, a administración local. Pero non se preocupen que, Teresa, eu cando era senador, eu estaba en infraestructuras. Eu era o presidente da Comisión de Fomento. E, polo tanto, non era o presidente da Comisión de Facenda. Eu podía facer cousas en Facenda, sí, pero vostede sabe como funciona os grupos parlamentarios e non parece lóxico que o presidente da Comisión de Infraestructuras se meta cos temas de Facenda. Sí, comentar yo de Facenda. Váyase yo comentei. Que ocurre? Que naquel momento, pois, oye, estábamos salindo dunha situación que, posteriormente, pois, algo eu creo que saleu. Non é o mesmo a situación que se topou Montoro que a que se topou Montero despois. E o PSOE sigue co mesmo. Por lo tanto, é dicir, oiga, mire, que os alcaldes non estamos de acordo e o Concello da Lei non está de acordo con eso. Por lo tanto, é unha reflexión que non xustifica para nada. Claro que a fixo esa lei o PP. Claro que a fixo. É que, pero fixo nun momento determinado, nun contexto determinado, que non é o que hai agora. Por lo tanto, seguimos pedindo o mesmo. Pero non se preocupen que eu estou no Consello Federal da FEN e o propoñerei ali, sobre todo para, que xa sei que non me van facer caso, pero propoñer si o propoñerei. E propoñerei unha FEGAN, que se cada aí fan algo máis de caso, pero probablemente tampouco como fagan. Pero sí que o propoñerei nos dous organismos de asociacionismo de alcaldes, que son a FEN e a FEGAN, porque realmente os ayuntamentos estamos maltratados pola lei de contratos do Estado, que nos poñen o mismo parapeto para saltar que se fóramos unha administración tan dimensionada como pode ser a do Estado ou autonómica. Por lo tanto, esa lei é unha lei abusiva para nós e nos protestamos. E o PSOE que se enchía a boca de decir que cando chegaran ao poder que iban cambiar, pois non a cambiaron. Por qué? Sencillamente, Mariluz, porque non lle convén. Non lle convén. Ben, votamos. Non estamos de acordo. Non estamos de acordo. No, porque pactamos que non haya segundo turno. Votamos, por favor. Votos emitidos 19, si 10, non 0, abstencións 9. Queda aprobada por maioría. Imos que a seguinte moción de compromiso por mor das pistas de atletismo. Ten a palabra o señor Cuíña. Espera, por favor. A ver, espera. Moitas grazas. A verdade é que é un profundo aburrimento, profundísimo aburrimento, ver que cada vez que se sacan as costuras de xestión a un goberno que leva 3 anos e medio con maioría absoluta, os señores concelleiros do actual goberno se dediquen a falar
do goberno anterior. É un sinal de mediocridade que asusta e ao mesmo tempo de debilidade non subconsciente. Vostedes continúen por ese camiño, vostedes verán. Por certo, señor Crespo, o señor Rajoy, o que fixo foi, en lugar de rescatar as persoas, rescatar aos bancos, porque houve un rescate de 100.000 millóns de euros, non sei se o lembra ben. Polo tanto, se houve rescate por parte do Estado español. Quería falar dunha cuestión que me piden varios atletas de Lalín, que con respecto á promesa electoral do Partido Popular sobre ter unhas pistas de atletismo en este mandato. En un primeiro momento, en abril do 19, sorprendentemente, xunto co presidente da Federación de Atletismo e varios concelleiros e concelleiras do Partido Popular, presentábase un proxecto que parecía ambicioso. O Compromiso presentou outro, pero aquí, lóxicamente, o que vale é o proxecto do partido que ganou e que prometeu en este mandato telo. O propio señor Crespo Iglesias explicaba que xa no 2011 había proposto algo parecido, indicando que entonces non foi posible por la crisis e que en el 2015 exactamente lo mismo, pero como non ganaron, pues que non lo pudieron hacer. Esta é a cuestión que dio o señor Crespo, non? Despois reúnese tamén cos clubes aos que lle fan exactamente a mesma proposta, valoran esta actuación en aproximadamente 1 millón de euros máis o custe dos terreos, pero xa o 20 de marzo do ano 21, é dicir, aproximadamente hai 15 meses, ano e medio, pois xa se anuncia a bombo platillo, é o que fai este goberno, máis anuncios que execucións, pois la primeira piedra de la pista de atletismo, infraestructura que precisa unha modificación del plan urbanístico. Despois, posteriormente, tamén o 15 de febreiro do 22, la Lalín adjudica el estudio previo de las pistas de atletismo junto a la arena. Un túnel, 18 de febreiro deste mesmo ano, un túnel conectará la futura pista de atletismo con los vestuarios de la arena. El PP expuso a los deportistas su programa, tamén falaba da bella piscina. El alcalde reconocía que unha entrevista radiofónica que se requerirá unha modificación del Plan Xeral de Ordenación Municipal. Isto estou falando xa en abril do 22. E o que estamos vendo é que a día de hoxe pois non hai ningún avance significativo en canto a unha promesa electoral tan importante como é o das pistas de atletismo. Supoño que haberá algún tipo de negociación administrativa en ese sentido. Sei que algunha xunta de voceros, creo que se comentou, que se chegara a un acordo cos propietarios e que posteriormente botaranse atrás cambiando o precio que querían, os cartos que querían por eses predios, e que, polo tanto, en este momento non había acordo, que se iba a ir a unha expropiación ou non. Escoitei diferentes teorías. O que sí é certo é que a vostedes que lles pasa absolutamente en todo, algunha cousa pásalle no Golmar, pásalle en estradas, pásalle en rúas, pero que é evidente que este mandato, a promesa dunha pista de atletismo, pois non a van a ter. Os deportistas o que lle trasladan o grupo de compromiso que queren saber, porque non están informados, como está esta situación, que ten previsto facer o goberno, se este mandato vaise cumplir a promesa ou non, ou simplemente van a intentar por todos os medios que antes do mes de maio do 23 haxa un par de palas por ali levantando o terreo. E, hombre, mentres eu vexo, parece unha crítica que teño algo contra o Partido Popular. Eu non teño nada contra o Partido Popular, simplemente somos rivais políticos en este momento, e decir que vexo o Concello da Estrada, unha vez máis, igual que na política de penalizacións, o Concello da Estrada xa está executando as súas pistas de atletismo, rexida por un magnífico alcalde que pareceme un alcalde do século XXI, por certo. Estou vendo que en outros lares costa máis adaptarse ás necesidades do século XXI e seguimos con políticas do século XX porque esas políticas parece ser que electoralmente funcionaron. E eu o que lles pregunto claramente, señor alcalde, ao grupo de goberno é se vai cumplir a promesa electoral que lle fixo aos deportistas de que habería unha pista de atletismo de 1 millón de euros máis os terreos, que terían 4 calles, que tería césped natural incluso para lanzamento de peso e outro tipo de actividades, cunha grada lateral e un túnel que conecta co Lalín Arena porque ali non irían vestiarios. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Sí. Crespo garantiza la construcción de una pista de atletismo homologada junto a la Lalín Arena. Asegura tener el aval del presidente de la Federación Gallega.
En el programa electoral del Partido Popular para las municipales del 26 de mayo figurará la construcción de unas ambiciosas instalaciones deportivas en el entorno a la Línea Arena. Crespo recuerda que en su día ya había formulado una propuesta parecida, pero la llegada de la crisis obligó a aplazarla. Si el 26 de mayo recupera el Gobierno, estará en condiciones de afrontar el proyecto que promueve. Ben, un caso máis dos seus incumplimentos sistemáticos do programa, das súas promesas incumplidas e da súa venta de fume. Eu, que ademais teño un fillo en atletismo, coñezo ben o traballo que ali fan e, efectivamente, é un dos clubes que, desde logo, eu creo que máis que mellor están facendo as cousas e que, desde logo, merece de sobra pois un apoio incondicional para que, desde logo, vaya paralelo o esforzo que se está facendo cunhas instalacións dignas para a mesma, non? Por lo tanto, eu creo que, que hai que deixarse de tanto vender fume, de tanto boletín virtual, de que, desde logo, apoiar o deporte no noso concello como unha ferramenta básica a todos os niveis e que vostedes, incluso nesa presentación que foi vergonzosa, porque, vimos como un cargo, que desde logo non tiña que xogar un papel político, como era o presidente da Federación, e ali apareceu, cousas nunca vistas, hasta que eu nunca vi un presidente dunha federación presentando un proxecto dun partido político que está na oposición ás portas dunhas eleccións municipais. Madre de Dios, po señor ese, que eu non teño, ou teño o enorme placer de non coñecer. Pero, desde logo, non só lle fallou a ese señor, que seguramente lle importa ben pouco se se prestou a eso, pero o que lle fallou este goberno, desde logo, é os nenos e nenas que fan este deporte e lle fallou, desde logo, o conxunto do pobo de Lalín, porque a día de hoxe, unha vez máis, vemos que todo o que vostedes prometeron se quedou en fume. Moitas gracias, señor Vilariño. Suspendemos o pleno un par de minutos que ten que ir o secretario firmar uns decretos urxentes e xa volvemos, xa continuamos en canto que veña o secretario.
Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra, solo estás ti, Alba. Pois Alba Forno. Lín estes días nalgún artigo algo así como menos política de contos e máis política de contas. Moi ha caído o tema para o que nos ocupa agora, as pistas de atletismo. Ben, os veteranos que siguen practicando este deporte lembrarán que é un tema que sempre sonou pero no que non se traballou. Porén, nas eleccións do 2019 todos os partidos levamos as nosas propostas. Vostedes encargáronse de prometer e vender que en nada ia ser unha realidade, pero máis de 3 anos despois a situación é ben distinta. Como acostuman a facer, seguro que din que durante o cuatripartito tampouco se fixaron cousas, mas a situación actual do clube non ten nada que ver coa daquel entón, xa que prácticamente cuadruplicaron as licencias. E como consecuencia deste crecemento tamén aumentou o presuposto que manexan as competicións nas que participan e, por suposto, as súas necesidades. Antes de que se tiren balóns, somos coñecedores de que a subvención do Concello tamén subiu aos algo máis de 9.000 euros. Dende logo, a necesidade nada ten que ver coa de antes. Agora vamos ás instalacións. Este club dispón dunha reta de tartán no Manuel Anxo Cortizo que recentemente coas obras do novo campo de fútbol se empeorou. Provocáronse deficiencias na propia pista e reduciuse o espazo que hai entre a mesma e o campo de fútbol. A falta de coordinación dos horarios supón un perigo adestrar ali, pero somos coñecedores de que agora, despois deste pleno, se van colocar chapas arredor. Verdade? Entre outras deficiencias que ten o campo, non fai falla mirar para outro sitio que para o muro. Xa caeu, xa o avisamos, xa pedimos a reparación a comezos do mes de agosto. Aínda onte se podía apreciar outro buraco máis noutro muro, na entrada principal. Tamén teñen un sector de lanzamentos que lle fixo o Concello recentemente, despois de moita insistencia de reunións co Concelleiro de Deportes e reunións tamén co alcalde, pero está sen rematar, como todo. Tamén dispoñen de outros espazos entre o Lalín Arena e o campo de fútbol, algúns moi pequenos e outros, como o ximnasio, con bastantes deficiencias e necesitados de melloras, aínda que casualmente onte á tardiña arranxaron algúns dos problemas que tiñan como a falta de iluminación. Ademais, cabe destacar que para estar encuberto teñen que empregar o local social de Don Ramiro, que non é adecuado para a práctica deportiva, ou espazos como o Lalín Arena. Como dicía ao principio, coa chegada do PP semellaba que o atletismo tería mellores instalacións, pero a día de hoxe seguen igual ou peor, tendo en conta as necesidades. O único que se fixo dende o Goberno foi falar da compra dos terreos, dun gran proxecto, varias notas de prensa, febreiro do 2022, túneles e cousas varias, pero resulta que ainda non chegaron a acordo, falan de expropiacións agora e descargan toda a culpabilidade nos propietarios dos terreos. Isto que provoca que non se poden realizar en Lalín campeonatos como o Xogade da Xunta ou mesmo recibir algún clube e organizar algunha xornada interclub. Vamos, agora lanzaranos un speech deses que tanto lle gustan a vostedes para logo vender nas redes sociais, pero que é certo é que esa promesa electoral das pistas e dunha gran área deportiva queda sen facer. Por isto deberían ser claro coas datas e dicirlle ao club cando realmente van poder adestrar nunha área deportiva en condicións para disponibilidade. Gracias, Alba. Tens que che dé un minuto máis? Non, non pasa. 8 minutos máis. Veña, dalle, acaba. Nada, estaba relatando. Por iso deberían ser claros coas datas e dicirlle ao club cando realmente van poder adestrar nunha área deportiva en condicións coa disponibilidade de practicar todas as disciplinas que abarca o atletismo e non lle sigan vendendo algo que de ser unha realidade chegará tarde, porque está claro que nesta legislatura non e no 2023 parecenos que non. En canto á moción, vamos votar a favor e remato dicindo que este é unha mostra máis da ineficiencia deste goberno, das falsas promesas do Concelleiro de Deportes que non é capaz de resolver os problemas actuais do clube. Gracias, Alba. Abelino Souto ten a palabra. Ben, a verdade é que, bueno, é curioso as súas intervencións, lexítimo que traigan isto aquí. Ademais, pois, cando nos referimos a un club que está facendo un moi bo traballo e que se refrenda nos números e nos datos que manexan a día de hoxe. Tamén é certo que datos que creceron moito máis rápido que moitas veces dá atendido á administración pública. Con referente aos terreos, nós é un proxecto ao que non renunciamos, que levamos traballando desde o minuto 1, que se fixaron centros de reunións, de negociacións, como ben dicía o señor Cuíña, primeiro cos propietarios, logo botáronse atrás, e agora seguimos a traballar. E, de feito, esta semana, que vexo que ningún de vostedes o mencionou ou é que non se enteraron, xa está en exposición pública o plan especial de infraestructuras que hai que realizar para facer aí esa pista de atletismo
está en exposición pública xa, durante un mes está en exposición pública ese plan especial de infraestructuras. Sin dúbida que é un proxecto complexo, é un proxecto no que estamos traballando e no que vamos a seguir traballando e vamos finalmente acabar levando a cabo. Pero evidentemente non é un proxecto que sea botarlle unha asfaltada a unha pista ou mover unha farola dun sitio para outro, senón que é un proxecto de altísima complexidade, pero que, como digo, acabará salindo. E, sobre todo, acabará salindo se estamos gobernando nós, porque con vostedes estamos segurísimos que non salirá, porque vostedes non tiveron ningún capacidade de sacar ni un solo proxecto grande adiante. Tamén me chama a atención que diga vostede, señora Forno, que en deportes temos un centro de promesas e que temos incapacidade ninguna de xestión, e que o señor Cuíña diga que eles facían unhas cousas e nós agora facemos outras. Sabes cales son a diferencia? Que vostedes no ano 2018 dedicaban para o deporte, para actividades deportivas, 87.931 euros, máis firmaban un único convenio para a área deportiva. Nós, neste ano, a esta fecha, levamos dedicados 138.467 euros para actividades deportivas. E firmamos un convenio co Rally por 15.000 euros, cas bicis por 12.000 euros, co Trai por 12.000 euros, co Enduro por 20.000 euros e coa caza por 10.000 euros, que suman máis de 207.000 euros. E tamén lles reto a que me digan vostedes na área deportiva que sola obra grande, que sola mellora, que prometeron no Manuel Cortizo, prometeron no pabellón, non fixeron ningunha sola obra na área deportiva. Entón, eu retos a que me digan todo o que levamos feito, porque vostedes, frente a ningunha obra, nós fixemos o Manuel Cortizo. Fixemos o campo de Vilatuxe, que se demostra a súa incapacidade, que por moito que lles doia, o campo de Vilatuxe é unha obra dos veciños de Lalín, non é nosa. Pero chegamos aquí, non tiña nin os terreos, un césped onde non podía xogar o rugby. O rugby xogou todo o ano ali, gracias a que nós cambiamos o proxecto. Nós conseguimos os terreos. Eso refrenda que vostedes non terían capacidade ningunha de facer o campo de Vilatuxe. Señor Medela, sei que se pon nervioso, por eso digo este tema. É que o... Continúa, Abelino. Abelino, continúa. Vouche dar 2 minutos máis como fixen con Alba. Señor Medela, non teño micro xa. Espera. Señor Medela, non se poña vostede nervioso, que de todos é sabido que non tiñan os terreos obtidos. De feito, veo aquí a pleno a obtención dos terreos e reunímonos cos veciños. Entón, non é algo que este dicindo, é algo real que se pode consultar. E podemos seguir falando, se queren, na área deportiva do que queiran. Pero seguimos falando de atletismo. Referente a atletismo, non poden dicirnos que non estamos traballando, porque esa é a maior falsedade. Mira, o señor Cuíña propón aquí que se faga unha pista de atletismo. Claro, vostede dígame que espacio de Lalín, se non é debaixo do Lalín Arena, cumple os requisitos para facer unha pista de atletismo. Porque vir aquí ao pleno é dicir que se faga, que se den plazos, digan vostede, onde a faría que cumpla os requisitos, que sea viable, e xa sei que a súa estrella que me vai a salir. Se vai a decir que na piscina exterior, como dixo, xa lle digo que non cumple. Por certo, piscina exterior, onde vostedes gastaron 30.000 euros en facer unha enquisa aos veciños de Lalín e que ali teñen tirada e onde nós xa temos un proxecto para que se teña unha subvención de 2 millóns de euros. Iso é pensar no Lalín do futuro, é facer proxectos complexos, como vamos facer a pista de atletismo, e non facer o que vostedes facían. E sabe que é o que máis lle vai a pesar, señor Cuíña, de todo isto? Que vostede foi alcalde 4 anos. Eu estou seguro que nunca máis o vai a volver ser alcalde do Concello de Lalín. E non queda ningunha gran obra feita por vostede. Como nós, na área deportiva, si podemos destacar o Lalín Arena ou no que estamos convertindo o Manuel Anxo Cortizo. Ben, en política, Abelino, nunca se pode decir desta auga non beberei. Por lo tanto, o señor Cuña ou calquera dos que estades aquí pode ser alcalde de Lalín, incluso ti pode ser alcalde de Lalín. E pode ser calquera dos 21 que estamos aquí. E os 20.000 habitantes que non están aquí. Por lo tanto, eso é un exceso. É un exceso. Non é un exceso. En toda a regla que fixe unha defensa exhaustiva dos nosos intereses políticos, que son tan legítimos como os vosos, Paco. Podedes ser todos, faltaría máis. Rafael, ten a palabra. Sí, señor alcalde, a min este pareceme un debate serio. Eu, se non lle contesto a Abelino, que non lle parezca mal. Gustaríame cara a cara, por decirlo así, non? Porque vostede considero argumentalmente máis serio.
Mire, vostedes levan, señor Crespo, 1.150 días deste mandato. 1.150 días, aproximadamente, día arriba, día abaixo, en maioría absoluta. Os seus concelleiros, seguramente, por orden dos seus asesores, eso é legitimamente en política, dedícanse a, cada vez que se lleven as costuras en algunha promesa das súas ou algún problema que durante 4 anos pasa ya todo o mundo, lóxicamente, na xestión dun concello, a falar de gobernos anteriores. Gobernos anteriores en minoría 3 anos, en maioría 1, e cunha débeda importante na caixa no debe do concello. Pero aquí a cuestión, en lugar de dedicarnos a falar dos biosbardos e de calquera cousa menos do que vai esta moción, é que o Clube de Atletismo, por certo, señora Forno, vexo que temos o mesmo informe vostede máis eu, a min pasaronme de 2 atletas este informe que vostede leu e moi ben, que é absolutamente demoledor. Se non o ten, señor alcalde, paso yo con moito gusto, absolutamente demoledor sobre o que pensan os atletas de Lalín, os clubes de Lalín, sobre a xestión do Partido Popular que está gobernando neste momento. Demoledor. Paso yo con moito gusto que vexo a señora Forno ten tamén. E eu, o que lles digo, oigan, si ou non van a cumplir a súa promesa electoral de que haxa esas instalacións deportivas para os atletas en este mandato. Si ou non. Pasaron 1.150 días. Intentaron negociar, isto non discuto, cos propietarios dos terreos, que se botaron para atrás. Sempre lles pasa algo. Que vostede quere, que eu coñezo moi ben, dende que son neno, que vostede quere, incluso para apuntarse, primeiro por necesidade, segundo para apuntarse un tanto político, que haxa pistas de atletismo e unhas instalacións boas en ese sentido. Non teño a menor dúbida. Pero claro, logo falamos de que os guapos, os simpáticos e non sei que máis, pero que importante son os bons xestores. Eu non sei a quen se refería con eso. Pois, oiga, isto non demostra unha boa xestión 1.150 días despois dun incumprimento dunha promesa electoral presentada a bombo platillo con presidentes de federación que, como decía ben o señor Vilariño, non sei que pintaban ali, pero que o resultante final é que hai 300 deportistas en Lalín, aumentou moitísimo, como decía a señora Forno, que están practicando o atletismo con bastantes medallas agañadas, incluso participando a nivel campeonatos de España, e o que din o informe interno deles, que me pasan 2 atletas, é que vostedes son todo o contrario da boa xestión en esta materia, señor Crespo. E eu anímolle a que dé pasos adiante en este sentido, porque sen que ten capacidade. E o mellor prefere meter o RACPON en cementerios de diseño que o respeto. Moitas grazas. Nós, obviamente, non lle podemos botar a culpa a que non temos maioría para sacar para diante os nosos proxectos. Nós temos maioría, pero vostedes tamén a tiñan no anterior goberno. Que ocorre? É que aquí cada vez que sale o anterior goberno, e fixo antes Teresa, dá a sensación de que nós tuvemos culpa de que ustedes perderan a maioría. A culpa terían ustedes. Aquí formaron un goberno e frente a nós, un cuatripartito, e que eu saiba, a persoa que se marchou do grupo non creo que fora culpa do BP. Por lo tanto, a ver, nós temos un goberno en maioría. Nós temos, como tiñan vostedes un goberno en maioría que non souberon gestionar, pero a culpa é de ustedes, non é... A mí, se, por exemplo, do goberno de vostedes, se fora o Bloque Nacionalista, ainda podría entendelo. Pero foise un dos de vostedes. Por lo tanto, a ver, cada un que teña contado o seu, e nós temos contado o noso. Por lo tanto, eu xa digo que nós non temos problema que a maioría absoluta e cando a queremos exercer, exercémola, faltaría máis. Pero nós, señor Cuña, nós non improvisamos nada. Nós temos unha folla de ruta clara. Que ocorre? Que hai uns ricovecos que salen que non contan moitas veces. Pero mire, fixemos unha xestión en deportes en 3 anos e pico que levamos impresionante. Nunca, incluído os meus gobernos, nunca antes se fixo tanto polo deporte. Nunca na historia se fixo tanto polo deporte. Non houve un mandato que se fixera tanto como se fixo nesto polo deporte en xeral. Que ocorre? Obviamente, nós prometemos unha serie de cousas moi ambiciosas, pero nós estamos dando os pasos para facelas. Que vai máis lento do que queríamos? Home, sí, por suposto, pero mire, acaba de dicir Abelino que xa está a información pública neste momento, xa está a información pública, por lo tanto, estamos movendo cousas. E xa me gustaría a min ter palas para cando chegan as eleccións, que non as vai haber palas, non se preocupe que non vai haber, que non dá tempo. Pero sabe unha cousa, nós o que temos é unha planificación seria, que o que vamos deixar expropiado, e o que vamos estar expropiando nese momento non vai valer para outra cousa que para iso. Por lo tanto, veña quen veña detrás, nós ou vostedes
Non lle queda máis remedio que a facelo. Por lo tanto, é a ventaxa que ten. Entón, mire unha cousa, cando se fai un programa electoral, a ver se vostede pensa que eu son tan insensato de que cando dixen que queríamos a Gran Plaza que pensaba que se pode facer en 4 anos. Non se pode facer en 4 anos nin en 8, probablemente en 12, pero é unha gran obra que necesita deses 12 anos. Mire, cando se fixo o Concello, que é unha gran obra, pois cando se fixo o Concello e o Lalín Arena, non votamos un mandato, votamos 2 mandatos e medio. 2 mandatos e medio, porque esta casa, cando se adxudicou, unha empresa fundeu polo medio e levounos por diante 2 anos de xestión. Entón, ao final, mire unha cousa, nós imos cumplir o noso programa electoral o mellor que saibamos e o mellor que poidamos. E a xente que eu lle dixen o que íbamos facer, eu vou dar a elección, non se preocupe. Eu estuve en 4 anos preparando unha oposición e traballando as 24 horas do día e se fai falta de noite, como decía aquel cafiero. Por lo tanto, traballamos todo o que podemos. E como traballamos todo o que podemos, temos a conciencia moi tranquila. Ímolo facer, nós vamos votar a moción en contra, pero non porque non queiramos facelo, é que xusto estámoslo facendo, por favor. Entón, esa é como que usted me mende ao meu programa electoral. Bueno, vostedes, cando cheguen os 4 anos, tomen a lección e digan, vostedes non cumpliron, e eu direi o que, cumplín o que non. Non haberá pistas de mire, haberá pistas de atletismo. Este mandato quedará todo diseñado e atado para que goberne quen goberne, non quede máis remedio que a facelas. As que nós diseñemos, porque o proxecto si vai estar feito e diseñado. Votamos. Sin duda. Sin duda. Xa llo direi eu. Todo, mire, señor Cuña, absolutamente, mire, todo o que prometín, todo o que prometemos na campaña electoral e non se faga terá cumplida explicación. O de por qué. E a xente entenderá ou non. Non a incumplo. Non. Cumplo parte, non a cumplo na totalidade. Oiga, vamos a ver, a Gran Plaza tampouco vou cumplir, pero se teño, digamos, pergeñado o chisme, podose facer. Explicarei o polo que. A Gran Plaza que valería? Ok, pero a Gran Plaza, a ver, a Gran Plaza, o día que se faga, habrá que fazer con fondos europeos, digo eu, que é un tema de entornos urbanos sobre razonable. Bueno, venga, vamos. A festa da cerveza, esa é a cousa de vostede, gusta a cerveza máis que a mí, que eu deso non entendo nada. Sabe que eu vou unha cerveza, pero eu entendo tanto de cerveza como de capar grilos. Bueno, pois, eu tamén. Ben, votos emitidos 19, si 9, e non 10, abstención 0, queda rexeitada. Eu respondo do que respondo. Pero, señor Cuña, sepa vostede que cando chegue maio, o que este feito, presumirei del, e o que este sin facer terei que dar explicacións. E vos faredero a vos o responso, noso, e os veciños dilucidarán. Se... Hombre, pero incumplimento, a ver, incumplimento unha cousa é incumplir algo fehaciente e outra cousa é o tema político. A moción 12 é unha moción do PSDG-PSOE que leva por título solicitar que se habiliten novas partidas de axuda á compra de material escolar para que cheguen a máis familias. Ten a palabra Mario López. Gracias. 5 minutos, Mario. Vale, pois, moi bons días. Todos sabemos que os gastos ás familias disparáronse debido á situación económica actual e a volta ao cole non é unha excepción. A compra de materiais para a volta ao cole supuso un incremento no gasto de entre un 25% e un 30% con respecto ao ano pasado. Isto dino diversos estudos. Isto afectalle a todas as familias, pero especialmente as máis vulnerables e con menos recursos económicos. O regreso ás aulas foi máis custoso que en anos anteriores, polo aumento do prezo do papel
que condiciona o do resto de material e os libros de texto, cuxa gratuidade, cabe recordar, se aplicaba baixo a presidencia de Emilio Pérez Touriño, pero que foi eliminada coa chegada de Feijóo e do Partido Popular á Xunta de Galicia, tendo as familias que afrontar de novo o seu pago. A media de gasto neste inicio de curso escala ata os 430 euros por alumno ou alumna, o que sumado ao incremento do prezo de moitos outros produtos e servizos como consecuencia da inflación provocada pola guerra en Ucraína, deriva nunha merma do poder adquisitivo de moitas familias. Ademais da volta ao cole, está o inicio das actividades extraescolares, deportes, músicas, idiomas, etc., etc., etc. Un gasto máis añadido. Ao longo das últimas semanas, foron moitas as familias que nos transmitiron a súa preocupación e demandaron que a prestación municipal para a compra de material escolar se ampliasen, aludindo que as bases reguladoras non estaban adaptadas á actual situación económica e que unidades familiares que quedaron fora e que antes non precisaban estas achegas, agora sí lle son necesarias. Así, o incremento que experimentaron estas prestacións municipais en 2021 ata os 30.000 euros cunha contía máxima de 100 euros por alumno ou alumna non é suficiente debido á subida do custo de regreso ás aulas provocada pola inflación. A prioridade nestes momentos para o goberno local non pode ser outra que as familias lalinenses que están a realizar un desembolso moi importante na volta ao cole. Os gastos sociais e educativos teñen que ser unha prioridade porque son unha necesidade. E non temos ningunha dúbida que os veciños de Lalín non o entenderían de outra maneira. Por todo exposto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Lalín someto ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: que o Concello de Lalín habilite novas partidas orzamentarias destinadas a axudas para a compra de material escolar por parte das familias lalinenses e que flexibilicen as bases reguladoras destas prestacións, reducindo os requerimentos económicos actuais para que poidan acceder as familias que quedaron fora da primeira convocatoria, pero que tamén precisan apoio ante a extraordinaria suba de prezos e a difícil situación económica actual, e que se eleve a cuantía individual a 130 euros para as novas adxudicacións e se asigne de oficio 30 euros máis aos que xa teñen axudas de 100 euros concedidos. Nesta primeira intervención, nada máis. Reservo-me para a segunda. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Gracias. Turno para compromiso. A quen lle paso? A ti? Perdón, sí, a Paco. Tes a palabra, Paco. Ben. Bueno, non imos votar a favor desta moción, pero creemos que é unha boa moción, pero que é moi cativa respecto ao que argumentaban os compañeiros. Penso que precisamente a argumentación que dá é moi válida para, desde logo, ser máis ambiciosos no que este goberno pode facer nesta materia. Entendemos que, igual que este goberno asume competencias impropias cando lle interesa e cando, desde logo, lle quere salvar o pelexo a, por exemplo, o conselleiro Román Rodríguez, como é o caso do Xesús Golmar, que falaremos máis adiante, non ten ningún problema en gastar 300.000 euros en unha partida que, desde logo, non lle correspondería gastar das arcas municipais, porque é, obviamente, competencia da Xunta. E neste caso entendemos que estas axudas quedan as actuais, como se di, raquíticas, pero desde logo eu entendo que habería que facer unha inversión moito maior, incluso da que aquí se propón, porque desde logo entendemos que os veciños e veciñas do noso concello pois atópanse totalmente afogados polos gastos de inicio de curso. Unhos gastos que os padecemos
son, en moitos casos, eu non quero abrir aquí debates pola complexidade do pouco tempo que teño, pero que son totalmente desorbitados para moitísimas familias e que, desde logo, das axudas que estamos falando son ridículas. Por lo tanto, eu tamén entendo que a maiores sempre temos que poñer o tema de renta por diante para axudar, desde logo, a quen máis o necesita. E penso que, precisamente, os cartos públicos están moito mellor invertidos en axudar as familias a afrontar o inicio do curso escolar fronte, desde logo, dos despilfarros sistemáticos que vostedes fan na súa compra de vivendas para os seus amiguetes, ou os seus despilfarros sistemáticos que fan noutro tipo de paparotas ou cuestións desta índole. Por lo tanto, nos apostamos clarísimamente porque o importe das axudas para as familias que, desde logo, teñen numerosísimos gastos directos e indirectos ao inicio do curso escolar, sexa un importe moitísimo maior, capacidade económica, desde logo, hai para asumilo e, polo tanto, entendo que temos, desde logo, que poñer todos os recursos a disposición da nosa veciñanza nalgo que, desde logo, lle urxe e que é moi necesario. Moi ben. Turno para compromiso. Ti, Ana. A ver, Ana. Tes a palabra. Vale. Bos días a todas e a todos. Ben, nós vamos apoiar a moción que hoxe presentan os compañeiros de goberno. Tamén creemos que o inicio deste curso escolar supuxo un esforzo económico maior para todas as familias pola perda de poder adquisitivo que están a sufrir dende que se produxo a subida continua de precios tanto das propias materias primas como das enerxías. Esta é unha situación que cada vez é máis preocupante, pois as noticias e as diferentes alarmas que nos chegan de diferentes sitios pois nos dicen que o número de familias con dificultades económicas cada vez que vai a ser maior. Espéranse uns meses e un próximo ano bastante complicado e, polo tanto, é preciso que os distintos gobernos, neste caso, pois o goberno local, que tome medidas canto antes neste tipo de cuestións para intentar paliar esta situación, por suposto, pois traballar para que o chegar a final de mes non sexa un problema para moitas familias. Entón, é prioritario que o goberno local incremente as partidas orzamentarias neste tipo de cuestións nas áreas de servicios sociais e non destinen recursos a outras cuestións que nestes momentos e nos próximos meses, como digo, non van a ser tan prioritarias como si atender as necesidades básicas e como é, pois, por suposto, a educación dos nosos fillos e fillas e non despilfaren recursos, pois, como digo, noutras actuacións. Vostedes falaban ao largo de todo deste pleno, escoitei moito de xestión en mayúsculas, eu calificaría como xestión en minúsculas. Recordemos o que pasou na pandemia cando vostedes chegaron tarde, mal e arrastra, cas diferentes propostas, tanto para o comercio como para o resto do tecido empresarial, e neste caso volve a suceder o mismo, é dicir, volvemos chegar tarde e mal e arrastra para atender unhas necesidades, un inicio dun curso escolar que está sendo sumamente dificultoso para todos os veciños e veciñas. Entón, o que se lle pedimos é que, por favor, que tomen cartas no asunto, que tomen decisións importantes naquelas cuestións que si afectan diariamente á vida dos nosos veciños e veciñas. Nada máis. Moi ben. Pois agora vou a intervir eu. A ver, que non me marquei o tempo. A ver, agora. Ben, agora sí, perdón, estou perdendo uns segundos. Bueno, nada, decir que nos evidentemente estamos do lado das familias que máis o necesitan, das familias que o están pasando mal e, por suposto, aí podemos compartir o que ustedes expoñen. En outro orden, teño que lle dicir que, bueno, e lle recomendaría que fosen o mes de maio, e se non teño aquí unha copia, e a podo deixar,
E o Concello de Lalín aprobou xa no mes de maio, saiu publicado o 18 de maio no Boletín Oficial da Provincia a convocatoria das bolsas de escolarización. Hoxe mesmo vemos en prensa que un concello moi cercano, o Concello de Silleda, todavía aprobou onte concretamente este tipo de axudas. Despois que expoñan que non seamos, que non racaneemos nas axudas no ámbito social, pois totalmente de acordo, pero ese acordo se traduce en feitos e en feitos que lles vou a dar conta. Nos este ano presentáronse ao amparo desta convocatoria 233 solicitudes. Desas 233 solicitudes, 184 foron concedidas, reunían e cumprían os requisitos. Desestimáronse 49, porque non reunían os requisitos. O número total de menores que se beneficiaron desta axuda son 299. Axudas que xa ao inicio do comenzo deste curso escolar xa foron entregadas e a día de hoxe as familias beneficiarias xa están disfrutando desta axuda. Outro dato que lle podo dar tamén, a axuda este ano incrementouse, pasou da partida de 26.100 euros que se gastou no ano 21 a 30.000 neste ano. Incrementouse tamén a axuda por familia, por menor beneficiario, de 80 euros, que era no ano 21, este ano son 100 euros. O que vostedes nos solicitan nesta moción denotan un total descoñecemento, porque nos piden que flexibilicemos os requisitos e nos piden que de oficio que ampliemos ese importe. Invítoles a que lean a convocatoria e que se formen un pouquiño como funciona a administración. Son dúas cousas que piden que non se poden facer. A flexibilización vou a deixar para a miña intervención, que agora xa non me dá tempo, e de oficio non se pode levar a cabo ese incremento, porque nas bases que se aprobaron no seu momento non o recolle, co cual o que vostedes nos piden non se pode levar á práctica. Agora ten o seu turno Mario. Nos o que pretendemos, que queremos é que cheguen a maioría das familias, por suposto, as axudas, e que se xa máis doado, evidentemente, que se presenten 200, non sei que nos quere decir, se hai hasta 1000 familias que o necesitan. Moitas non se presentan porque non entran nas bases, evidentemente. Pero ben, todos estaremos de acordo en que se suben con tal intensidade os precios dos materiais. O lóxico é que o Goberno municipal adapte a liña de axudas á nova situación e, ademais de incrementalas, pois o que dixen antes tamén, flexibilice as condicións para facelas. Os gastos sociais e educativos non poden ser racaneados. Pido perdón pola palabra racaneados, pero non deben ser racaneados. Repito, neste escenario de dificultade socioeconómico e ter que aumentar os orzamentos de axudas, o estudo pode ser perfectamente asumible polo Concello. Porque, ademais, é un investimento que se gastará nos comercios de Lalín e que terá unha rendibilidade social moi alta. O Concello ten capacidade económica suficiente para impulsar esta medida e non sería entendible que o Goberno non o aceptase cando contías destinadas a festexos, por exemplo, case se duplicaron. E nada máis. Moitas gracias. Turno para Paco. Non temos segundo turno. Non, certo, non, xa cerro eu. Sí, que acordamos eso. Oi, que me está correndo o tempo. A ver, poñemos de novo. Aquí iba a intervir eu agora. Vale, pois date a palabra.
Mire, isto é cando se sacou esta convocatoria, como calquera outra que se saca, é unha convocatoria pública. Todas as persoas que cumplan os requisitos e que son veciños e veciñas de Lalín se poden presentar. O dato que lle din son das solicitudes que se presentaron e cumprían os requisitos. Para flexibilizar, non máis podemos flexibilizar. Mire, todos os concellos, a gran maioría, toman como referencia o salario, o IPREN, que está fixado en 579 euros neste momento. O Concello de Lalín, que é dos poucos, toma como referencia o salario mínimo, que neste momento son 1.000 euros. Co cual, multiplicado por 1,5 veces o salario mínimo, que é do que se parte para facer os cálculos, todas as familias que teñen uns ingresos netos de 1.500 euros poderon solicitar estas axudas. Ademais deso, a eses 1.500 se lle restan hasta 200 euros en gastos de alquiler ou de hipoteca. Entón, con ese referente, pouco máis podemos facer. Con respecto ás cantidades, practican un pouquiño. Mire, no 2015, quen gobernaba? Eran 17.720. No 2016, 16.700 euros. 2017, 14.000. 2018, 12.240. 2019, 15.000 euros. 2020, 19.000. 2021, 26.000. E 22 estamos en 30.000 euros. Teñan a tranquilidade que se hai calquer tipo de axuda que se poida complementar ás que xa están en este momento entregadas, se vai a facer. E desde aquí tamén quero recoñecer a gran labor que fan todas as AMPAs dos nosos centros educativos que están facendo un traballo moi loable no servicio de préstamo de libros, co cal eso tamén é un complemento ás axudas. E este recurso das bolsas de escolarización non só se traduce no que se reciben as familias ao comenzo do curso e ao largo de todo o ano, porque hai outro tipo de axudas que se xestionan a través do propio Departamento de Servicios Sociais en concepto de axudas de inclusión e de emerxencia que tamén veñen a cubrir e a paliar este tipo de necesidades. No momento que estimemos que isto queda escaso, non teñan a menor dúbida que tomaremos a decisión como a tomamos ao longo destes 3 exercicios. Neste ano aumentáronse con respecto ao anterior 4.000 euros. Hoxe vemos na prensa Concello de Silleda aproba as axudas todavía onte, as nosas son do mes de maio e cunha partida igual ao ano pasado. Co cual penso que a situación das familias é bastante similar, por non decir a mesma, en concellos da mesma comarca. Falta por intervir algo. Xa está, é votar. Ben, nos votamos... A ver, é normal que nos saquemos datos do que está de vello. O sea, non é normal. Hombre, agora díganme a mí... Vamos a ver, aquí rimar ya a sardiña de cada un é pecado mortal. A ver, por favor. Bueno, é vos falar desde a época de Franco. Bueno, ti non, pero... Algún fala de época de Franco. O Partido Socialista ten que saber que o que pide non se pode levar á práctica tal cual está planteado. Bueno, anunciaches que votábamos en contra. Ben. Por este motivo, porque o que piden non se pode levar. Mario, o que pedides de modificar o decreto, por decreto é ilegal, non se pode. Había que facer unhas bases novas e volvelas publicar. Vamos a votar. Votamos, por favor. Votamos, por favor, cando poidades. Medela non vai volver? Vale, entón, votos emitidos 18, si 8, non 10, abstencións 0, queda rexeitada cos votos en contra do Partido Popular. Imos ca última moción, moción do BNG relativa á remisión e a modificación nas parroquias de Vicente Pexón. Ten a palabra o señor Vilariño.
Ben, nos esta é, unha moción que trasladamos en base a algo que levábamos no noso programa electoral e que, desde logo, entendemos que é unha tarefa pendiente que, por complexa que sexa, non podemos mirar para outro lado e evitar facela. Nos entendemos que claro, temos un plan xeral do 99, obviamente un plan xeral que podíamos falar moito del, do que se modificou puntualmente cando se quiso, do que se fixeron estudios de detalle cando se quiso, cando lle interesou a algún constructor, pero que en todo caso vemos que despois de 23 anos pois hai unha realidade moi distinta e tamén entendo que hai unha perspectiva coa bagaxe que dá o tempo para, desde logo, ver que ese plan xeral, hoxe en día, falando do noso rural, pois ten evidentes eivas. Nos tres sentidos, non? Nos falamos de facer unha modificación puntual do Vicente Pexón rigurosa, participativa coa xente, non a carta, evidentemente, pero que contemple realidades actuais. Que quero dicir con isto? E tamén tendo como perspectiva o que é a actividade agrogandeira, pero tamén a posibilidade de que os nosos veciños e veciñas poidan, desde logo, asentarse no noso rural. Nos entendemos que o despoboamento do noso rural pasa tamén por adaptar ese plan xeral ás realidades. E estamos vendo como nese plan xeral hai zonas que, desde logo, son urbanizables, por chamalas así, que os propietarios, o único que lle supoñen é un problema porque non teñen ningún tipo de valor polas súas características, nin non se vai construir nelas nunca. Noutros casos que quedaron fora de edificabilidade fincas que, desde logo, reúnen todas as características para que ali se poda construir. E noutros casos, evidentemente, haberá lugares ou parroquias que a cousa, obviamente, quede como estaba. Nos o que insistimos é que ten que ser un traballo de campo, que efectivamente é unha proposta que facemos ambiciosa, unha proposta que leva o seu tempo, unha proposta que creo que ten que ser cunha transparencia absoluta, unha participación de principio a fin de todos os veciños e veciñas das parroquias, pero onde, desde logo, insisto, non se pode facer a carta de ninguén, pero onde precisamente baixo esos obxectivos que marco de fixación de poboación no rural e tamén de que eso vaya directamente ligado tamén á viabilidade da actividade agrogandeira, pois permita o que todos sabemos que despois de tantos anos da aprobación do plan xeral, como se actuou no casco urbano en moitísimas ocasións para modificacións, pois que tamén no rural isto sexa así. Non llevemos ningún inconvinte, desde logo agardo que non me veñan como xa os coñezo pola lei, porque, desde logo, aí non existe nada que evite que isto sexa así, e por iso me gardo para a segunda intervención ese tema, porque xa os coñezo, e, en todo caso, entendemos que hai moita xente que ten, desde logo, impedimentos reais para poder construir en parcelas, en fincas, que, insisto, reúnen todas as condicións e que é moi pouco entendible que quedaran excluídas para poder facer ali unha vivenda e fixar ali a súa residencia, e que, polo tanto, vemos que, ademais, hai esa demanda de xente do noso concello e de fora do noso concello que quere construir no rural, o que está acontecendo, e tamén, obviamente, eso vai depender das zonas do noso rural. Vai haber zonas moi potentes en termos agrarios que non lle vai interesar, vai haber zonas, por eso digo que hai que miralo con rigorosidade, pero que, en todo caso, hai unha demanda, e esa demanda, desde logo, o que está facendo é que o pouco chan que hai no rural para construir este uns precios desorbitados, e eu creo que a noso que nos ten que mover
nesta corporación é, desde logo, facilitar a xente o asentamento, obviamente, organizado e reglado. Gracias, Paco. Turno para o Partido Socialista. Mariluz, ten a palabra. Todos consideramos que o PEXOM é un dos pilares do Concello e a base da planificación urbanística. O actual PEXOM do 99, fai casi 25 anos, mostra diferencias sustanciais ca situación socioeconómica actual. Facía falta naquel momento unha cantidade enorme de solo urbano, o que fixo que moitas fincas tiveran un IBI alto, e menos mal que se realizou a bonificación do rural do 60%. Pero o PEXOM está máis mal feito que ben, e sobre todo con os casos que eu coñezo, por exemplo, no rural, e vou poñer varios exemplos. Hai casas antiguas que non se incluíron de máis de 100 ou 200 anos, que non se incluíron en núcleos rurais, esas casas pagan o 100% completo. Alargáronse núcleos para coller casas modernas ou sin licencias para que así puidesen ter esa axuda do 60%. Hai fincas que se partiron, media está, media non está, a casa si está, a finca non, entonces é moi complicado poder facer reformas nesas casas. Hai fragmentos de finca que ao partilas a zona urbana quedou en menos de 300 metros cuadrados, co caixa non cumple as características, pero o resto da finca, que todo do mismo dono, sigue en rural. Hai zonas que teñen xa recursos con alcantarillados, con luz, con auga, con carreteras, que non se están considerando urbanas, mentres que zonas brañentas que só se accede por congostras con fincas moi pequenas que non darían para obras, sí. Hai parroquias que teñen as concentracións prácticamente terminadas, onde as zonas urbanizables non se incluíron en concentracións, que son zonas xeralmente as máis fragmentadas, que están cercas de casas, que son zonas de brañas, de navales, eiras ou pequenos retrincos, e iso non se puido concentrar porque son zonas urbanas. Estes son algúns dos pequenos exemplos, hai 400.000 máis. Todos o sabemos desde que se fixo ese PEXOM, incluso, eu xa non era moi grande, pero xa sabía algo. E tanto se sabía que se foi polos diferentes lugares cando se aprobou este PEXOM para que a xente o pudera corrixir, para poder ver as modificacións. Fóronse polos distintos locales sociales das parroquias. Nadie sabe onde está esa información que se conseguiu. De feito, digo aquí porque hai un clamor popular que di que o PEXOM se fixo para vender pisos en Lalín para non poder urbanizar o rural. E nada máis que dicir. Tiña unha engádega, pero dá igual, xa quedou. Se queres dilo aquí despois. Moi ben. Acabaches, Mariluz? Sí. Vale. Como dicías, que o PEXOM fíxose para poder urbanizar en Lalín? É o que teño oído. Nas tabernas, bueno, pode ser. Teresa. Teresa, ti. Fernando, perdón. Fernando. Ten o que se chama o Corte Inglés do rural. Corte Inglés do rural. Que o mellor era un que cerrou en Ventosa. Fernando, cando queiras. Bo día. Quizá... A ver, espera que paro. O chisme se non está contando a Fernando tempo. Quizás é necesario que en algúns casos haxa que revisar un pouquiño as infraestructuras esas de núcleos urbanos. Pero que en algúns casos, en algúnas parroquias, o mellor é necesario aumentar algunhas fincas ou algunhas parcelas ou así. Noutros casos, creo que é excesivo. Os metros cuadrados que se colleron en núcleo urbano. Para min, o máis importante dos núcleos urbanos pareceme que o que pretendía o anterior goberno de que se retiraran en zonas de concentración parcelaria, que intentouse polas parroquias que a xente se convencese de que era necesario metelo todo en concentración. Primeiro, porque se entrara en concentración parcelaria iban quedar con mellores servicios e iban quedar fincas noutras condicións que non están agora, porque o que dicía aquí Mariluz,
como vamos ter unha finca de, ao mellor, 16 metros cuadrados en núcleo urbano? Pa que? Esa finca, se o día de mañá non se concentra, non se dá servicios, é unha cousa innecesaria totalmente. É dicir, que foi unha pena grandísima que non se convencera a xente antes de que era moi importante, donde hai concentración parcelaria, que entraran os núcleos urbanos en concentración parcelaria. É dicir, suspendelos de núcleos urbanos. Despois, habría tempo de facer millores parcelas en millores condicións. E, para min, eso tería a vital importancia dos núcleos urbanos no rural. Terían outros beneficios que non van ter ese cadro mellor en 25 anos. E nada máis. Gracias, Fernando. Turno para Raquel Lorenzo, concejala de Urbanismo, ten a palabra. Bos días. Bueno, vaya por diante que é unha cuestión que mesmo defenden os técnicos do Concello como os de fora, que o plan xeral de Lalín foi un plan xeral ben feito no seu día, e que sirveu, creo que, para artellar o territorio de Lalín durante máis de 2 décadas, e que incluso 23 anos despois da súa aprobación segue sendo un documento vivo, actual, actualizable. Bueno, tal e como dixo, nos sucesivos gobernos do PP e incluso do bipartito se fixeron algunhas actualizacións e modificacións de plan que permitiron axeitar este documento á actualidade de Lalín. Bueno, voulle comentar algúns detalles que creo que debemos ter en conta antes do complexo melón que quere abrir, señor Vilariño, que sería a reconfiguración dos núcleos urbanos, que son máis de 300 en Lalín. O noso peixón é do 99, é un documento que creou unha bolsa de solo bastante xenerosa no casco, como dixo María, pero creo que máis abundante no rural, e ampliando os seus núcleos rurais tradicionais nunha porcentaxe bastante numerosa. E como o señor Vilariño me di non me salga pola lei, pois efectivamente voulle salir pola lei, porque teño que facelo. Porque a lei 9 do 2002 de Solo de Galicia é bastante máis restrictiva do peixón, é posterior ao peixón e, polo tanto, o peixón non está adaptado a esa lei. Por poñerlle un exemplo, que a lei do solo do 2002, a que teríamos que axustarnos sí ou sí nunha eventual modificación do ámbito dos núcleos, atoparíamos cunha situación que se repetiría en moitos núcleos. Mire, unha aldea pequena que tivese 10 casas asentadas consolidadas en outras tantas parcelas só podería medrar noutras 10 parcelas máis. Cando na actualidade o núcleo co peixón do 99 contaría coa totalidade dos casos con moito máis espazo. É dicir, se axustaríamos a lei, seríamos perdendo e reduciríanse os núcleos urbanos. Sí, señor Vilariño, é así. Unha revisión dos núcleos implicaría obrigatoriamente que na gran maioría dos casos se reduciran. Mire, serían prexudicados os núcleos máis pequenos porque terían moi pouco sitio onde construir con esa reducción, co que a fixación da poboación aínda por encima se dificultaría en máis medida. Provocaría que os núcleos máis grandes, que son os que normalmente están no entorno de Lalín, puidesen medrar máis e que se concentrase a maior parte da construción e da fixación da poboación outra vez no entorno de Lalín, deixando o resto das parroquias aínda máis comprometidas nas posibilidades de crecemento. E, por outra parte, temos a aposta da xenda urbana, que xa sei que vostede non é moi partidario dela, que queremos fixar poboación no rural. Nela, dun xeito Vale, como decía, o terceiro punto, que é a aposta da xenda urbana, que non está moi partidario, que tamén vería comprometido este equilibrio. En resumen, eu creo que abrir o peixón
para xustar os núcleos pode provocar aínda máis un desequilibrio entre os núcleos grandes de poboación e os pequenos. Creo que o que teremos que facer sería un traballo moi riguroso, sí, obviamente moi riguroso, pero creo que serían perxudicados, sobre todo os núcleos pequenos. E xa para rematar, non creo que sexa un traballo para facer en 6 meses, creo que necesita un mandato completo. É dicir, sería en todo caso o próximo goberno que entre o que tería que decidir facer este traballo. E teño razón. Ben, Paco, ten esa palabra. Vale, bueno, gustaríame exercer o turno. Bueno, nada máis falso da realidade do que vostede di, senón teñen que admitir aquí que estiveron engañando os veciños e veciñas de Lalín cando antes de perder as eleccións fixeron por todas as parroquias do noso rural, cos técnicos municipais de urbanismo, este traballo. Entón, aquelo que era un paripé para engañar a xente, está admitindo vostede, entón, co que fixeron daquelas vostedes, que era, está na hemeroteca, non lle dá a cabeza que non, está na hemeroteca, onde, claro, o traballo non pode ser como iba ali o señor Camilo dicindo, todo o mundo dicindo que era urbana, e ele, sí, claro, así quedou nada. Pero entón que estaban engañando a xente, porque di que se perxudicaría e que non é posible. Eu creo que queda bastante en evidencia con ese tema. Mire, nós levamos no programa electoral, e eu creo que é un traballo, efectivamente, que ten que ser serio e riguroso e que, desde logo, ten que ser consensuado. Por iso, bueno, o argumento este de que ten que ser para o vindeiro mandato, aseguro que se desde logo o goberno BNG vai ser das primeiras cousas que se faga. Bueno, a modificación da lei eu entendo que non é do 2009, entendo que é do 2010, pero non me vou quedar con ese detalle, e onde, desde logo, marca a delimitación dos núcleos rurais, non? Que obviamente quedan referidos en 3 tipos: núcleo rural histórico, rural común e rural completo. Vale, no noso PSOE non está adaptado a esa delimitación, obviamente, porque é do 99, non? Por lo tanto, estamos falando de dúas, fundamentalmente, do que é o núcleo rural tradicional e do que é o núcleo rural común. Ben, nese artigo 35 do mesmo regulamento establece o xeito pormenorizado das reglas de cálculo para poder leválo adiante, onde é precisamente onde nós facemos fincapé e onde é máis que viable. Se non, no próximo pleno vou traer un informe da Xunta ao respecto, non o teño aquí, pero vou traer ao próximo pleno, onde desde logo se adaptaría perfectamente o que nos pedimos nesta moción, que se realice un estudio serio e pormenorizado ao plan xeral para adaptar a vixente lei do solo que delimita o noso solo do núcleo rural nesas dúas perspectivas, en tradicional e en común. Isto obviamente levaría a facilitar a xente o asentamento, non a especular co chan, como se fixo co plan do 99, con moitísimos estudios de detalle que se teñen feito, e quen lles fala sufriu incluso un pleno con un constructor ás súas espaldas pegado, porque desde logo denunciábamos un estudio. Exacto. Claro. E que, polo tanto, por iso dixen que Raquel que se lle dera, eu tamén quería. Entón, digo, vostedes, de verdade que creo, e é unha proposta que se fixan, non é unha proposta que vaya en plan destructivo ou en plan de crítica ao actual goberno. Entendemos que ten que ser unha cuestión consensuada, que efectivamente que o goberno que saia das vindeiras eleccións pois ten que asumilo como propio. Efectivamente, eu non sou nada partidario da xenda urbana. O BNG, desde logo, non traga con eso. Pero, claro, que pon en perigo a xenda urbana. Entón, dígame vostede como teñen pensado
facer asentamento no rural a través da xenda urbana e non dun mecanismo legal como é a modificación do plan xeral. Igual tamén é a través desas compras de casas que fan últimamente para os seus amigos e así asentar propiedade, así asentar poboación, ou tamén de licencias como dan de urxencia para os seus amigos para que construan as súas vivendas. Igual ese é o modelo que vostedes teñen na xenda urbana da que o BNG, desde logo, non participa dela porque entendemos que é unha estafa á cidadanía. E mire, eu creo que teñen que, cando van polas parroquias e prometen todo, como prometeron, incluso fixeron o paripé de asinar ali as actas naquelas primeiras reunións, e agora, cando cheguen as eleccións municipais, esas se lles van volver a vostedes en contra, porque os veciños e veciñas vanlle lembrar o que todo o que prometeron e que non fixeron prácticamente nada, aínda que, bueno, neste pleno xa sei que, gracias a Abelino, a prensa non ten que traballar, xa lle deu o titular, non? Como dixo el antes, eu prefiro que a prensa o faga por si mesmo valorando, pero en todo caso creo que isto é algo moi importante para a nosa veciñanza. Gracias, Paco. A prensa... Digo que a prensa pon o que lle parece mellor e algunhas cousas favorecen a un e se perjudican. A hemeroteca ten a ventaxa de favorecer... Ben, vale, continúo. Vale, continúo. Eu simplemente o que digo, Paco, é que nós temos conta do recado ao que nos submetemos. Por outro suposto, somos responsables do que decimos e do que facemos. E nunca nos negamos a eso. E todo aquilo que dixemos, intentamos sempre cumplilo. Ás veces non se pudo, pero ten unha explicación de por qué. Outra cousa é que lle fastidi, porque, por exemplo, eu sei que, por exemplo, na revista esta que fixemos do Partido Popular, poñemos unha portada da Voz que dice que as inversións van todas para outro sitio e despois a mesma portada 4 anos despois diz que veñen para a LIN. Eu podo dicir que un diputado do PSOE, que ademais supoño que o conoce Alba, cando foi o debate dos presupostos da Xunta, levaba a carpeta así para o pleno e borroulle o presuposto da Xunta de Galicia e puxo presupostos do Concello de la Lín. Así entrou no hemiciclo en Santiago. Por lo tanto, oye, algo teremos que ver nesa operación, digo eu. Ou pensan que caen Pasco Cidro do Ceo. Pasco Cidro do Ceo non collen. Por lo tanto, mire, Vilariño, eu non pretendo darlle clase a ninguén. E a vostede tampouco, faltaría máis. Pero de urbanismo non é que sepa moito. Pero non por listo, senón por vello. E por experiencia, creo que vostede non sabe en que auga se está movendo, asegúrollo, porque ademais, como coñezo, sei que vostede non sabe a realidade, porque se soupera, non dicía, nin facía esta moción nin de broma. Mire, os núcleos rurais, nós fixemos un plan xeral no ano 99, e aprobámolo cunha maioría moi amplia, creo que cunha abstención. Hasta o PSOE, bueno, o PSOE votou a favor daquelas, naquele momento votou a favor. Ten unha amplia maioría. O plan xeral valeu para cambiar a LIN. Eu sinto-me orgulloso do plan xeral de la LIN. O plan xeral, non me interrompas, Paco. O plan xeral valeu para cambiar la LIN. Cos seus pros e os seus contras. Obviamente un plan xeral, a prova de que era un bo plan é que 20 anos despois sigue bastante en vigor. E cando outros non hai por onde collelos. Eu non ainda sigue bastante en vigor. Que ocorre? Daquela fixémoslo moi ambicioso e tuvemos a sorte que tiñamos a lei a favor. Entón, que fixemos? Os núcleos rurales, os máis grandes que se puido. Os máis grandes que se puido. Logo ven a lei 9. Logo ven a lei do ano 16. A lei do ano 16 é demoledora. Entón, nós, efectivamente, fomos ás aldeas propoñéndolle, a ver, aquí hai unha zona que non vai crecer a aldea para aquí, pode crecer para aquí, que vos parece tal. E fomos para propoñer. Tiñamos un documento que ese traballo do campo fixo Pepe Iglesias, tiñamos un documento de Pepe Iglesias de todas as aldeas que había que modificar o plan, e envainámola, por qué? Porque cando fixemos a consulta en urbanismo dicíannos que se facemos unha modificación do plan, os núcleos rurales quedan remitidos a un tercio ou menos do que é ahora mesmo. Entón, que facemos? Facemos un plan, como se divulgarmente, sí. Eu podo asegurar que, mire, que ese é un tema, mire, fun eu falar co seu director xeral, fun falar ca directora xeral, mire, modificar un plan, agora o noso plan o que lle aquecía, máis que adaptalo á lei, o que lle aquecía é facer un plan novo, despois de 20 anos, xa necesitamos un plan de urbanismo, non necesitamos o rural, necesitamos todo, por que? Porque o crecemento de la LIN, o que era solo de núcleo rural,
e desapareceu, porque a lei cambiou, no, polo tanto, agora xa non hai solo de núcleo rural. Entón, grandes bolsas de solo que deixamos na zona de Regueiriño, e na zona de Carragoso, e na zona por onde vai a circunvalación, por onde vai a Ronda Leste, todas esas zonas, obviamente, agora quedan condicionadas. Entón, agora necesitábamos facer unha modificación, non, un plan xeral novo, que despois de tantos anos é necesario. Que ocorre? A lei que temos é bastante difícil de poder facerlle frente ca realidade sociocultural que temos nós, e incluso sociopolítica. Por que? Porque a xente non entende de que non se pode facer a gusto do corpo, porque aínda que o Concello propoña urbanismo chímpallo. É dicir, nós podemos propoñer o que queiramos, pero despois ven o urbanismo e chapodo. Por lo tanto, mirade, a lei que agora do 16 é moito máis restrictiva. É unha cousa que levo defendido eu, non é o mesmo núcleo rural en Lalín, que podemos facer suficientemente amplio que en Sanxenxo, que Sanxenxo, ou onde propoñeron Sanxenxo, calquer concello costeiro, pois pode valer para a especulación, pero non é o caso de Lalín. Por lo tanto, eu faría os núcleos rurales o triple dos que hai agora, pero non me permite a lei nin de broma. É máis, agora mesmo coa modificación do noso plan, ou facendo un plan novo, no rural, quedaríamos sin 2/3 de superficie que temos agora. Por lo tanto, eso non é como ti dis, é eu vivino, por lo tanto, sei, mira, aquí temos unha persoa das que máis sabe do urbanismo de Galicia, que é Javier Bugallo. Séntate con él, que non é un desconocido para ti, e que te informe desto, porque él sí que coñece eso, porque o viveu. É un señor bastante cualificado. Así que, por favor, séntate que te explique, porque se o paramos foi porque era peor. Vamos a votalo. Non estamos en contra. Pero por eso, eu recomendo che, Paco, agora que xa acabou o debate, que séntate con el, que che convence, como me convenceu a min, díxome Pepe, non fagas a modificación do plan. Paco, que non é así, que ele explica xo, e ele faz de caso. A mí non, pero a ele sí. A ver, a lei está feita para... Eso a mellor en Sanxenxo está ben, pero para Lalín non, e para a comarca do Deza tampouco. Pero bueno, naquele momento... foi así. Estamos votados, falta un voto. Vale. Esperamos por él ou... Vale. Votos emitidos 17, si 4, non 10, abstencións 3. Que abstención de compromiso, co voto a favor do PSOE e do Bloque, e en contra do PP queda rexeitado. Rogos e preguntas? Por ausencia non hai nada, non? Non, que eu sepa. Rogos e preguntas? Tes alguna pregunta? Espera, imos de un menor a maior. Tes algo, Paco? Tes algo? Manda ao secretario. Rafa. Pois empecé por ti. Ter a palabra, Paco. Sí, teño, bueno, como anunciei na prensa polo tema do Golmar, teño unha solicitude de dimisión da Concelleira de Educación polo tema do Xesús Golmar. Creo que hai motivos de sobra por non ter feito as obras en plazo, por deixar pasar desde logo o verán para facer esas obras e condenar os 635 nenos e nenas que hai nese cole a non ter patio na actualidade nos días de chuvia e desde logo a partir do mes de decembro, que en teoría reanudan esas obras e que nos dubidamos ademais moitísimo de que estén rematadas para despois das vacacións de Nadal. Estamos en rogos e preguntas, Paco. Sí, pero estou argumentando un rogo que é pedirlle a dimisión. O rogo non se argumenta, O rogo pide, rego por isto e por isto. Un rogo argumentase, porque senón estamos nun... Claro que se argumentan, non? Entendo que se gastaron 300.000 euros pola incapacidade deste goberno e nin tan siquiera así foron capaces de facelo cando tiña que asumir a Xunta de Galiza estes gastos e que, desde logo, insisto, unha persoa con dedicación exclusiva como esta persoa que é incapaz e, desde logo, amusando, como amosa este goberno, a máis mínima preocupación ou sensibilidade polos nenos e nenas, cando levaban anos de retraso nestas obras e cando nos gobernábamos resulta que era, que se acababa o mundo sin elas, pois desde logo entendo que hai que asumir responsabilidades políticas, exactamente igual que lla pido pola cacicada que fixo Moneixas coa compra dunha casa para a súa amiga. A súa amiga. Increíble.
Paco, a verdade é que é desanxelado o rogo que fas. Primeiro que sabes que ese rogo... Depois teño unha pregunta. Claro, se fai grogos é preguntas. A pregunta que teño tamén é a seguinte. Digo, eu lendo o que aprobaron no anterior pleno, creo que foi, do cronista tronista ou cronista, se non sei moi ben, claro, unha das súas funcións eu entendo que non é decidir nin buscar nomes para ninguén, ningunha plaza, ni nada así, como se lle encomendou no acto do Museo de Paco Lareo, ou senón que se me corrixa, pero eu creo que dentro das súas funcións non entra esa en absoluto, nin desde logo estar ao mandato do alcalde, como ali quedou máis que evidenciado. Cal é a pregunta? Si as súas funcións é estar ao mandato do alcalde, e se dentro das súas funcións, aparte de estar ao mandato do alcalde, que nós non temos dúbida, obviamente, pois entra buscar rúas, plazas, algo así, para poñerlle un nome a persoa que mencionei. Para nada, xa digo que para nada, que non é a súa función. Outra cousa é que eu como alcalde lle poida encargar a calquer veciño ou calquer veciño de Lalín que eu considere cualificado se nos pode fazer un favor en algún apartado. Entón, se por exemplo temos un tema científico, pois encargarei a un científico, se é de Lalín, pois mellor, imagínate, pois bueno, pois ao mellor, pois a Vidal Abascal fillo, igual lle encarga un dos fillos de Vidal Abascal, un dos netos neste caso, pois igual lle encargo unha cousa que teña que ver con eles. Aquí 3/4 do mesmo. A ver, Paco Lareo sempre estuvo moi vinculado a Lalín, aunque era de Vila de Cruces, sempre estuvo moi vinculado a Lalín. É como se cumplían uns anos do seu pasamento e houve unha exposición, eu lle fixen un rogo a Daniel, pero non ten nada que ver que a súa función, ni moito menos. Deulle unha orden ali. Que orden? Deulle unha orden, Daniel, busca tal, si amo, faltoulle decir. Sí, claro. Quere intervir o secretario? Ten a palabra, César. Vamos ver, o cronista oficial, recordo que tamén é membro do Padroado Cultural, é membro da Comisión Executiva e do Consello de Administración. O sea, ten as dúas condicións, de cronista oficial por unha parte e, de outra banda, é membro da Comisión Executiva e do Padroado Cultural. Eu entendo que ten dúas funcións. Paco, eu non sei. A ver, ti tes unha... A ver, tes unha teima co cronista oficial. Eu creo que o cronista oficial, se agora de repente descubre imagínate, por un caso que aquí en Lalín, que non atopan en ningún sitio, está esa ciudad que está enterrada, esa ciudad Atlántida. Imagínate que Daniel descubra Atlántida no Carrio, ti puñiríalle pegas. Que non ten rango de concelleiro, pero é do Padroado Cultural. Bueno, é igual. Paco, pareceme moi ben que fagas esa suxerencia. Para nada foi culpa da concelleira, en absoluto, o retraso das obras do Manuel Rivero. Se alguén, do Colexio Xesús Golmar, perdón, se alguén estuvo pendiente de sacar pa diante o expediente foi ela, pero é un expediente de ser enrevesado que se complicou, como se complican moitas veces os expedientes, e, por tanto, eres totalmente inxusto con esa apreciación. É dicir, eu creo que non se van a perder os cartos para nada, e neste mandato, a menor gustaríanos telo a media de mandato, terémolo ao final, estará feito o que propuxemos no seu momento cando éramos a oposición. Gustaríanos telo 2 anos antes, sí, non foi posible, pero se fai despois, menos mal. Ben, é o tema de Daniel, eu pidoche, por favor, que xa que votaches en contra do cronista, que te absteñas, fai o que queiras, pero que te absteñas de non hai pleno que non o menciones. Ao final e ao cabo, é dicir, eu creo que el está facendo a súa labor sin cobrar nada. Home, eu creo que merece que o respetemos, porque el, se fora decir, oi, ten un sueldo do Concello, pois bueno, oye, calo. Diría que, digamos, obligación. Ahora, faino todo por vocación. Está sometido a? Sí, home, sí, pero eu creo que, Paco é unha cousa sin traza. Eu sou moi respetuoso por responsabilidades que ten un goberno. Un goberno, obviamente, eu alucino que nun acto público, onde ali está grabado, onde está xente, que se lle pode encargar... Pero non ten maior importancia. Algo que é competencia deste pleno. Perdóname, pero... Hombre, claro, pero vamos a ver, pero cando se instruye un expediente para un espacio público non hai que nombrar unha comisión... A ver, pero... Non, pero podo nomealo cando se queira.
Pero non, home, non, pero, a ver, refírome, a ver, mira, el pode presentar, el é membro do Padroado e pode presentar mocións ao Padroado. El pode facer o que lle dé a gaña, xa lle dixe de su mira. Bueno, perdón, Rafa, tes a palabra. Xa. Xa lle digo a Paco que eu a estatua en principio non. En principio, digo, se me convence Crespo, pois, a mellor sí, non sei. Ou Abelino. Bueno, vamos con varias preguntas e rogos. En primeiro lugar, hai unha comida en un restaurante de Lalín que salen actas de Xunta de Goberno de 1.009 euros. A min gustaríame que o pobo de Lalín soupese unha desta cuantía tan desorbitada. Que persoas acudiron ali, cal foi o motivo, se foron en sesión de mañán e tarde, que é o que se me comenta, de mediodía de noite, mellor dito, que é o que se me comenta, e que se consumiu ali para semellante gasto a conta do erario dos lalinenses, que é unha cuestión que eu, na miña vida, vin en outros gobernos, e falo en plural. Con respecto ás festas, cuestións que nos plantexan varias persoas, eu estou preguntando, non estou afirmando, quede ben claro. A empresa gañadora do concurso de pirotecnia tiña os permisos en regla, as autorizacións en regla para poder facelo, sí ou non? É unha pregunta, insisto, non unha afirmación. Hai algún veciño que se dedicou a contar os arcos de luces tamén das festas? Son os que tiñan que haber contar os arcos das luces das festas, os arcos que se puxeron. A contalos? Si, dedicouse a contalos. Hai xente que conta, non sei, eu leo a Dostoyevsky, outros pois contan arcos de tal. Non sei a que te refieres, de verdad. Bueno, pero se me deixa vai-me entender. Os arcos das luces... Sí, pero digo non sei quen pode contar. Hai unha persoa que se dedicou a contar cantos había en Lalín, porque a mellor fixo máis veces as festas e pareceulle que había menos dos que tiña que haber. Entón a pregunta é se había os que contractualmente debería haber ou non, e por que o sábado pola mañán das festas se seguían colocando tal. E, por certo, a empresa que estaba colocando teño a mellor consideración deles, queda ben claro. Pero a min trasladame estas preguntas. Os guardias... Por que non había baños químicos teóricamente, me din, porque eu non son nada orquesteiro, xa o saben, baños químicos no campo da feira, como parece que legalmente debería haber. Si é certo que había guardias de seguridade a entrada do campo da feira os 3 primeiros días, e que houve xente que, para non deixar pasar bebidas de outros establecementos, porque había alguén que tiña os dereitos da barra, parece ser, e non sei quen é, e que hubo protestas fortes por isto e que a xente que preguntaba se a festa era do pobo ou era unha festa privada de alguén. Se isto se corresponde coa realidade ou non. É o que me trasladan. Vale. A hemeroteca di clarísimamente que o parking que o anterior goberno recuperou para o pobo iba a ser gratuito a partir das festas. Eu, a min, non sei, pero fonéticamente, incluso semánticamente, a partir de intuyo que é incluídas as festas. Eu pregunteille a traballadores ali e me dixeron que o interventor decíalle que iba a ser técnicamente posible a partir do mércores despois das festas. Ora leo en prensa que será a partir do mes que ven. Que pasa con este tema exactamente que prometeron hai 1150 días e que a día de hoxe pois sigue estando como estaba co goberno anterior, que foi quen recuperou isto. Tamén, en campaña electoral, hai 3 anos e medio, o Partido Popular fixo ali un despliegue no que anteriormente se chamaba Jale e ora chamase Gadis, no que aseguraba que se o Partido Popular volvía a gobernar, en Lalín habería cines. En Lalín sigue sin haber cines, están facendo algún xestión ou rendíronse ás plataformas como Amazon, Netflix, Filmin, etcétera, nas que hai, xa unha nova promesa electoral que descartaron. O Parque Canino, 1150 días despois, sigue habendo mesmo un Parque Canino. Hai algún tipo de medidor de niveis de radioactividade ali e de cabreo dos veciños? Agora vale o parque, xa non vale o parque, siguen falando de reunións cos veciños, incluso cos que iban a súa lista electoral, ou xa os teñen convencidos de que os caninos, os canis lupus é outra cousa, pois podense adaptar a ese medio ambiente sin digamos, causar ningún tipo de presuicio medioambiental. Bueno.
Si é certo, señores Vilariño e Crespo, digo yo os dous, este é o meu rogo, que xa que vostedes están empeñados, e eu respeto, pactamos, que sexan 5 minutos por intervención, coño, que non me alarguen 2 minutos máis cada vez que interveñen vostedes, é que é unha cousa bastante curiosa, non? Vale, con respecto ao campeonato do mundo de enduro, constame que houbo, entre aspas, políticamente presións, que iba a ser no mes de xuño e parece ser que vai ser xusto a semana antes de que comece a campaña electoral. Isto que me di xente que está relacionada coa federación. Entón, quero saber se isto é certo ou non é certo. E despois rogarlle que, home, eu entendo que xa teño callo, levo 4 anos de alcalde, 3 e medio na oposición, son 7 e medio, xa vou tendo callo, que, home, que o que no 2016 eran cuestións políticas que afectaban as cuestións técnicas, agora si só son cuestións técnicas que nos entendamos, que eu entendo que os técnicos... Cal é a pregunta para poder responder? É un rogo, dixenlle, estou rogando, que é diferente un rogo que unha pregunta. Por iso dixen, rogo que o que decían no 2016, que cuestións que eran eminentemente técnicas, vostedes as trasladaban á política, que ahora admitan que a oposición faga exactamente o mesmo con vostedes, porque a regla de 3 a estableceron vostedes. Nada máis, moitas gracias. Ben, por primeira vez sin que sirva de precedente, como Paco tocou as narices con ese tema, pois respondiñas a él, tamén lle quero responder a vostedes, co cal así se non lle respondo por escrito o próximo día. Alba, lemas túas. As que vai mandar o secretario, lemas ti e xa chas contesto tamén, para que non quedes con agravio comparativo só. Non, pero ti fainas, pero o alcalde pode responderlas, falallas ao goberno. Ti falallas ao goberno. Non te preocupes, pero xa a Consellería de Igualdade xa temos aquí e preguntamos. Ti dime. Gran Plaza, cantos expedientes? Expedientes administrativos abertos? Non te entendo. Sai un expediente da Gran Plaza? Sí, dime, que despois preguntaste. Sí, para o xeito. Como? Quen vai xestionar o servicio de conciliación que ata agora ofrecía Quen máis? Directamente o Concello. Van ser modificados horarios e ou tarifas do servicio de conciliación aos usuarios. No caso de que non se conte con plazas suficientes para dar cabida a todos os activos e creativos, como ocorre cada ano nas épocas estivais sobre todo, como é que a Administración ou a Asociación vai dar acceso ou non ás familias ao servicio de conciliación. No caso de ser un organismo que non sexa o Concello de Lalimo que leva a cabo a xestión, quen vai ter acceso e quen vai tratar os datos persoais e confidenciais das familias que solicitan o servicio. Que formación deberían ter esas persoas en materia de protección de datos para tratar documentación tan sensible? Cal é o motivo de que o Concello non siga xestionando un servicio prioritario para a conciliación da vida laboral familiar? Cando teñen previsto reparar os 2 muros que están rotos no Miralaxe Cortizo? Manuel. Cando teñen pensado rematar o sector de lanzamento? Coas obras do Miralaxe Cortizo, os atletas do Club Atletismo Deza non teñen unha zona pola que pasar para desplazar a colchoneta de salto de altura. Teñen algunha solución para que podan adestrar esta disciplina con normalidade? Moi ben, moitas gracias. Pois vamos a responder a todo. E así xa non hai que responderlle que hoxe demos xa empezado o pleno porque resulta que a persoa que tiña que traervos a documentación pois meteuna na miña carpeta en vez de darvos a vos. Entón así xa respondemos todo. O de Paco Villariño xa yo respondín. O rogo xa che dixen que non cho vamos a aceptar. A pregunta xa respondín. Vou despois que preguntou o Rafa referente á comida da comida que fala. A ver, eu non sei se vostede pideu información, pero se pideu información, eu veralla dado sin ningún problema, que comprenderá que nos tolos non estamos. A Real Academia Galega das Artes Plásticas veume ver o presidente e díxome, cando se declara
o ano de algún persoeiro ilustre como eu de Laxeiro, o Concello en cuestión, comentoume os concellos anteriores, o que fan é, convidan a Real Academia a facer un acto que o fixeron nesta sala e fan pola mañán, fan un acto de, digamos, protocolario e tamén de responsabilidade. Eu viñen aquí, saludeinos, e pois quedaron traballando, fixeron unha sesión, a sesión dese ano, fixeron aquí no Salón de Plenos. Logo despois, o Concello normalmente invita sempre a comer o Consello General, da Real Academia Galega das Artes Plásticas. Podelle preguntar a Quintana Martelo, que é un presidente que non é sospeitoso do que estou dicindo eu, e logo, despois de comer, faise o acto, o que van eles, e máis van tal, e logo remátase. Ese era o día de Laxeiro. Entón, bueno, eu que lle dixen, a ver, usted preguntoume e eu estou lle respondendo. Entón, a pregunta non é de debate. A pregunta é, esa factura é do día que veo aquí a Real Academia Galega das Ciencias e a comida que agasallamos, a comida que hasta creo que eu que non poden ir, non o sei, non estou seguro, ao mellor fun, pero non sei, non fun, verdad? Non poden ir ese día. Entón, é a comida que fixeron un restaurante de aquí, e aquí, obviamente, no mes de inverno, hai que dar o cocido. Bueno, a ver, perdona, a ver, por favor, Rafa, sabes que son serio nese planteamento. A ver se le veía algo desa comida para a miña casa, Bueno, por logo. Pero estou dicindo, mira, aquí veo a Real Academia. A ver, a mí non me fagas falar aquí no pleno de cousas que non debo falar, porque eu quero ser un concello elegante. Houbo xente que non veu comer a mediodía e veu do acto na noite e despois a noite dixo, alcalde, non pudo comer a mediodía, podo ir cenar o cocido. E que lle vou dicir que non? É un académico, Rafa. Concho, eu teño conta home, non me des caña por eso, que mirar que non terei onde levalas, pero precisamente pola Real Academia que non teño nada que ver, pois concho. Bueno, pero non é que foran cenar, é que algunhas persoas non viñeron a mediodía e dixo, a mí apetecíame comer un cocido, o sea, un académico, a ver, por suposto, eu prefiro que isto que quede aquí entre nós, concho, que non ten maior importancia, pero obviamente eu non me meto unha comida. O que pasa é que a mí o que me dixeron é, a ver, normalmente o Concello invita a comer, en la Lin que vas a invitar, estamos no inverno, un cocido. Bueno, pois eu o que lle encarguei foi un cocido, punto. Eu encarguei o cocido. Así que aí o que che informouche mal, é sesgado, porque, xa che digo, foi o que comeron eles, eu non lle vou dicir que non, porque fano todos os concellos, e eu creo que, mira, quitámoslle bastante rendimento ao de Laxeiro, e a la Lincoln. A decisión da Real Academia de nombrar ano laxeiriano o ano deste ano foi un bo rendimento. Bueno, respondinche a iso, vale? Por lo tanto, foi a comida da Real Academia Galega de Artes Plásticas, que é a que fan todos os concellos onde se dedica o ano, o lugar de nacemento do homenaxeado dese ano. E fano todos os concellos, ou foi o que me contou a min Quintana Martelo, e non teño ninguna dúda. Sobre os arcos que medir de luces, preguntarei á Comisión, non teño ni idea. Eu non sei quen contou os arcos das luces, pero preguntei á Comisión. Sobre os baños químicos, a ver, ali nos baños químicos, habendo os restaurantes por ali de arredor e tal, pois, lóxicamente, non se puxeron, pero eu supoño que, non sei, eu creo que non. Ben, quero dicir, con respecto ás festas, eu preguntarei á Comisión o tema dos fogos, o tema de tal, preguntareille, porque fun eles que nos contrataron, e preguntaremoslle que nos contratamos, desde o Concello contratamos as orquestas, o resto contratounos a Comisión. E os arcos de luces non sei o que pasou aí, de verdad, pero non é que puñéramos menos luz, é que, lógicamente, sabedes que nós temos un acordo que se pagan para festas, a empresa Acciona, que paga para festas, e máis para o Nadal, non? Entón, con respecto á apertura do parque, home, a min, cando digo despor das festas, significa despor das festas. Bueno, a partir das festas. Pero, mire, vamos a ver, sabe vostede que había que derogar unha ordenanza que entrou en vigor cando saleu publicada? Karen, cando saleu publicada? Outro día? O sea, cando cumpleu, perdón, cando saleu publicada? Eu creo que entra en vigor a modificación da ordenanza, creo que entra en vigor hoxe. Entón, hasta que entre en vigor non podemos facer. Agora, os trámites normales para que poidamos agarrar e poñelo, que está falado, e ímolo cumplir, faltaría máis. Eu que quero é poñelo o antes posible. Se non puxemos nas festas foi porque non pudemos, non porque non quixéramos. Por lo tanto, eu creo que hoxe cumplía o plazo. Karen, non tedes calculado o plazo? A ver, Karen, non tedes calculado o plazo cando terminaba a exposición pública da ordenanza? Creo que hoxe, como non houve reclamacións, ao non haber hoxe, xa entra en vigor. Polo tanto, entrará en vigor mañá.
Entón, pois, poñerémolo inmediatamente. En canto que terminemos o tema administrativo, poñémolo en vigor. A xestión dos cines. Eu, co anterior xerente, fixe unha xestión cunha empresa, fixe unha xestión, a ver, Karen, fixe unha xestión cunha empresa dependiente dun banco, que é que ten unha parte importante dos cines, e fixe unha xestión, e o problema, esa empresa que depende dun banco, ou debería depender dun banco, que é onde está tal, parece que non ten moito interés porque simplemente dixose, non, nos alquilámonos pero por un precio prohibitivo. Entón o precio prohibitivo non lle compensa. Hai unha persoa que estaba disposto a poñelos en marcha, pero non quere pagar o alquiler que lle queren de cobrar. Entón dicen, non, é que nós pagámolo, ou sea, eu estou disposto a pagar, creo que a comunidade ou algo así dos cines. É a empresa esta que é parte, que ten parte dos cines, a propiedade, que é unha, como digo, é unha, digamos, está debaixo do Banco Santander, quero recordar, pois esa empresa, que non me acordo agora o nombre dela, pois di que non, que prefiere telos así, e polo menos pagaban os cartos da comunidade. Pero, bueno, esos son xestións que estaba facendo anterior eu vou intentalo, e por mí non vai quedar, pero desde logo que non lle vou a poñer o cartos do Concello para que unha empresa abra ali, que non se pode. Se pudera, facía. Se pudera, facía, pero non se pode. Xa consultei, Parque Canino. O Parque Canino nós estamos para fazer farémoslo antes que poidamos, e cando fagamos o Parque Canino, pois poderase pechar aquel, mentras tanto non. E aquel pois vai estar ali durante un tempo, pero nós imos cumplir o noso compromiso electoral. De feito, temos unha partida de cartos habilitada para facelo, que espero máis pronto que tarde. Eu espero que no ano deste ano quede feito. A min gustaríame que habelo feito no ano pasado, pero non pudemos, porque o sitio primeiro que decidimos pois non valía, non cumplía. Depois o sitio segundo que nos pareceu podía haber problemas con algún propietario, porque resulta que a expropiación do Pontiñas non vai hasta onde nos pensábamos, resulta que hai unha zona que está metida no Pontiñas, pero parece ser que é particular, ali unha zona, son uns metros susceptibles de debate, pero en todo caso, ante eso é mellor quitalo dali, polo tanto faremos o antes posible. O enduro das vindeiras datas, nós non temos nada que ver cas fechas de enduro, porque o enduro é unha empresa portuguesa que leva o mundial, simplemente eu sei da intención que teñen de vir aquí, pero comigo ainda non falaron nada para cerrar nada, polo tanto terán que cerralo, porque ademais o enduro de Lalín, o enduro de España, que sería en Lalín, que está por ver, obviamente necesita da colaboración da Xunta. Por lo tanto, é unha cousa a tres bandas. Sí, no precalendario pode estar, pero agora hai que sentarse para falar, porque a Xunta ten que poñer diñeiro e nós temos que poñer diñeiro. Entón, eso hai que cerralo. E cando falemos. Mentres tanto, estará no precalendario, pero teremos que cerrar un convenio ou algo. E logo, o rogo que nos faz de non criticar, o rogo era de dos técnicos. Vale. Cuando era niño pensaba como niño. Ahora que soy mayor he dejado atrás las cosas de niño. A oposición é a oposición en calquera concello, e o goberno é goberno en calquera concello. Se respondinche mellor imposible. Bueno, sí, pero quero dicir que sí, nos cando estábamos nesa bancada tiñamos a gorra de oposición, ahora temos a de goberno, e vos é ao revés. Bueno, pois eso pasa nas mellores familias, o que digo ao contrario minti. A ordenanza saloxe publicada, a ordenanza no BOP, a ordenanza do parking, vale? Por lo tanto, a partir de mañá podemos xa implementalo. Vamos a ver, as xemas do PSOE, con respecto á Gran Plaza, como se chama? Alba, non hai expediente porque ainda non o montamos, pero estamos traballando nelo. Entón, eu tuve en varias reunións con propietarios, 1, 2, 3 ou 4, e cos técnicos, algunhas tamén. Eles teñen aí un técnico, falamos con el, nós tamén xa fixemos unha valoración, porque eles fixeronnos unha oferta, e nós fixemos unha contraoferta, e obviamente estamos negociando, se hai posibilidade de chegar a un acordo razonable, razonado, pois chegarase. Se non hai posibilidades, obviamente hai que modificar o plan xeral, pero é que se chegamos a un acordo non hai que modificar o plan xeral. Por tanto, non hai expediente, pero si estamos traballando no tema. Montaremos o expediente cando se sepa o que vamos facer. O que lle digo é que se chegamos a un acordo, obviamente non hai que facer ninguna modificación. Se non chegamos a acordo, pois haberá que facer unha modificación, entón si se iniciará un expediente. Vale?
Por lo tanto, a outras preguntas caense porque non hai o expediente, xa xo digo, pero eso non quere dicir que non fixera xa 7 ou 8 reunións, fixen algún en Santiago, preguntei en Santiago un urbanismo, mira, fun a urbanismo 2 veces por este tema. Despois, bueno, fomos Bugalla máis eu. Despois estuvemos vendo as valoracións de como se sujetaban. A primeiro había bastante diferencia, agora hai moita menos. Eles fixaron unha proposta, obviamente a proposta xa agora está máis cerca. Nos fixemos unha contraproposta porque hai un problema. Nós non lle podemos pagar o que a xente pide inda que estemos de acordo, se non hai un respaldo técnico. Por lo tanto, imagínense vostedes que os propietarios nos piden 3 millóns de euros. E eu digo, bueno, proban, ben invertido, decimos que sí. Non podo. Ten que haber un informe técnico que sosteña. Por lo tanto, que quede claro eso de que estamos traballando no tema, pero non hai expediente porque o expediente montase. Primeiro, hai un prepactos ou como se chame. Que ocorre? Que parece como se estuvera mal visto na administración. Oye, cando se quere comprar unha cousa terás que falar con eles primeiro, inda que despois faga a parte reglamentaria como fixemos na casa de don Álvaro. Claro, primeiro falamos, esa casa habían nolo ofrecido a nós onde vai, antes de marchar do anterior goberno, non foi posible, porque o que nos pedían non era posible. Despois tamén creo que lo ofreceron a vos, tampouco foi posible, e agora, pois, fun eu quen lle fun detrás dela, porque me parecía que era ben interesante, sobre todo tendo en conta a baza que temos ca Xunta de Galicia. Con respecto ás preguntas que faz de Concilia, respóndeche Maripaz. Paz. Sí, a do Concilia, de quen non vai gestionar e todo iso. Ben, a ver, este programa non debería ser novidade para ninguén dos que estamos sentados aquí, porque xa no momento en que se presentaron para aprobación os orzamentos, xa se fixo indicación concreta que aparecía unha aportación nominal no orzamento que era para a Federación de AMPAs, que se estaba xa traballando neso para a prestación do servicio do Concilia. E así é, precisamente na Xunta de Goberno desta semana, xa o veredes, na próxima semana, cando se aprobe a acta a que xa vades ter acceso, se aprobou ese convenio. Ese convenio é despois de largos meses de traballo con representantes das AMPAs e se constitueu o que se é a Federación de AMPAs de Pais e Nais do Concello de Lalín, unha federación que xa está rexistrada. Naquel momento, ao inicio deste exercicio, que era en xaneiro, aparecía nesa subvención nominal 150.000 euros. Evidentemente, estamos ahora xa no último trimestre do ano, esa aportación se aminorou, se fixo un cálculo estimado en torno a 50.000 euros, que é o que figura nese convenio. Ao longo destes meses, o servicio estuvese prestando pola empresa que xa había resultado da licitación, que é a Villarda, como ben sabedes. Por que xurdeu esta demanda? No Concello xa existía, no ano 2007-2006, xa se había creado aquele espacio de conciliación que se chamaba Espacio Infantil. Despois, gobernando o cuatripartito e o amparo do DUSI, foise cando se implantou de novo esta modalidade do servicio de conciliación, e vos naquel momento fixestes a oferta ás distintas AMPAs, e parece, e polo que nos trasladaron a nós tamén, que o que respecta ao Colexio de Xesús Golmar non quixo entrar no servicio de conciliación. Estaba hasta ahora levando a cabo un servicio de conciliación paralelo ao que se estaba prestando desde o Concello, e aí foi o que xerou, o que nos planteasen que se fixese dunha forma única, porque había agravios entre as familias que participaban no Servicio Municipal de Concilia e os que participaban no Xesús Golmar. Iso foi o que generou esas moitas reunións de traballo que se tiveron con membros das AMPAs e con técnicos da casa, porque se planteaba que todas as familias do Concello de Lalín que participasen e fixeran unhas aportacións nas mesmas condicións.
No, corresponde o máis breve posible que poidas, por favor. Polo que está recollido, polo que preguntaba Salva, de quen vai a facer as solicitudes, quen non vai a prestar, vádelo a ver, que está todo recollido no convenio. Evidentemente, o Concello non se desvincula, a Oficina de Igualdade e os técnicos, tanto de Igualdade como de Servicios Sociais, participaron en todas as reunións. Este convenio está cos informes favorables, tanto de Igualdade, de Servicios Sociales, Secretaría e Intervención. E nós, ao mesmo tempo, no mes pasado, a Consellería, a través da Secretaría Xeral de Igualdade, sacou unha subvención que lle chaman de corresponsables, plan de corresponsables, e solicitámola. Entón, nós non descartamos, porque consideramos que é un servicio que ten que prestarse, un servicio moi valorado polas familias, e que se vai a prestar nas mellores condicións. E pouco máis che podo decir, pero eu creo que está ben explicado. Os precios van a ser similares aos que estaban, non vai a aparecer ningún incremento sobre o que estaba xa establecido. Sobre todo van a ser todos iguales. Bonificados e, sobre todo, eso, o que se pretende, o que se planteaba que sexa en igualdade de condicións para todas as familias de Lalín. Vale, está explicado. Abelino, os muros do Cortizo van dentro dos remanentes que temos agora? Vale, pois entón, os muros do Cortizo vamos a preparar co que nos sobrou. Sabedes que había unha aportación que era o Concello puña unha parte e a Secretaría Xeral de Deportes outra. Como se gastou menos do que nós tiñamos previsto, pois agora con eses remanentes que nos quedan aí vamos preparar a zona aquela que quedou de gravilla, que había que botar aí asfalto e malos muros. Un segundín. Para que? Decir que nós vamos a convocar de todas formas para a semana as familias todas que están sendo ahora usuarias do servicio. Non nos fixamos porque está o convenio para aprobarse, unha vez que se aproba a acta, convocamos a todas as familias. Moi ben, moitas gracias. Bueno, quedan respostadas como acabamos o pleno en tempo e forma, que son as del menos 5, pois así xa quedan respostadas as preguntas todas no pleno, pero eu creo que é mellor respondelas por escrito. Ti tamén, non? Vale. Vale, venga. Moitas gracias, levantamos a sesión. Viz, Alberto. César, por favor, tenos outro decreto.